me están indicando, temos que avisar a todo o mundo que o pleno está sendo grabado, vale? Para que todo este autorizado, vale? O orden do día, da parte resolutiva, o punto 1, aprobación das actas das sesións plenarias do 14 de setembro, do 28 de setembro e do 13 de outubro. Existe algunha aclaración ou observación a algunha das actas? Ten uso da palabra, Fátima. Con respecto á acta do pleno do 28 de setembro de 2023, na páxina 17 recóllese a resposta do alcalde á voceira do BNG, mais parte desta intervención está referida aos comentarios da voceira sobre a ordenanza número 2 e non da número 3, que era a que se estaba a debater. Polo tanto, habería que referir na intervención previa que, habéndome incorporado co pleno iniciado, pedí na miña primeira intervención o debate da ordenanza número 3, se podía facer a miña valoración sobre a ordenanza número 2, toda vez que entendía que xa non se podía recoller o meu voto nin cambiar o sentido do voto do resto. En resumen, dixen que na modificación da ordenanza número 2, a maiores de ter en conta criterios medioambientais, desde o BNG entendemos preciso mirar os criterios socioeconómicos actuais e a alta dependencia que temos no rural de dispoñer de vehículos particulares, sen dispoñer de alternativas de transporte público e coas dificultades actuais que teñen as clases populares para cambiar de vehículo, tanto polo elevado custo deste como pola situación da elevada inflación actual. Esta intervención foi antes de explicar a miña posición sobre a ordenanza número 3, e ao respecto recollido na acta corresponde de forma sucinta a miña intervención sobre a dita ordenanza. Aclarado isto, na mesma páxina 17, no parágrafo 4, onde di a voceira do BNG di que a ordenanza 3 fala de medidas a favor do medio ambiente, etc., debería indicarse a ordenanza número 2 e non a número 3. Na páxina 18, parágrafo 2, 3 e 4, estas intervencións do alcalde e do interventor, recollidas de forma sucinta, referíanse á ordenanza número 3 e non a número 2, segundo está na acta, pode inferirse o contrario por vir a seguido dunha intervención desta voceira sobre a ordenanza número 2. Mira, son recollidos os notas. Algo máis? Ben, pasamos, enténdese como aprobadas e vanse modificar este punto que digo usted. Punto 2. Dictamen de aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2023. Aplicación das facturas ICO. Ben, neste punto, a proposta da alcaldía é a aprobación deste recoñecemento extrajudicial que veñen a ser facturas apagadas que están pendentes de aplicación e desaparecerían como pendentes de pago. Sí. A proposta da alcaldía, ditaminada favorablemente na Comisión Especial de Contas, establece na súa parte dispositiva, primeiro, levantar os reparos formulados pola anterior interventora municipal no seu informe de data 19 de maio de 2022 e os que o interventor municipal se remite no seu informe 68/2023. Segundo, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 5/2023 de obrigas e de exercicios anteriores con cargo ao orzamento de 2023, correspondentes ás facturas e gastos que se relacionan no anexo primeiro deste expediente. Terceiro, autorizar, dispoñer e recoñecer as obrigas correspondentes a cada un dos acreedores relacionados anteriormente con cargo ás aplicacións orzamentarias correspondentes. Cuarto, dese traslado aos departamentos afectados para que se tramiten os procedementos que sexan precisos para que obren consonte o reparo emitido pola intervención co fin de que estes non se repitan. Mira, ten uso a palabra o señor José Verdes. Ben, para empezar, decir que un xa non é moi listo e non pode falar como un experto porque, entre outras cousas, xa en este mesmo pleno mo dixeron. Entonces, o que quería era que nos aclararan a xente que sabe
se é capaz de explicarnos a xente corrente como eu, polo menos, se con este extrajudicial se van a pagar as facturas ou non. Na prensa sai o señor alcalde dicindo que se van a pagar esas facturas con este extrajudicial. Eu entendo que non, pero quería que non lo explicara pois claramente, dicir, como se vai a facer. Como ben dixo Que estas facturas... é exactamente o que se fai con este extrajudicial. Ben, para que usted teña unha resposta técnica, voulle deixar a palabra ao interventor para que lo aclare. Hola, buenas tardes. En este expediente, que es un expediente extrajudicial, de reconocimiento extrajudicial, que no es al uso, porque generalmente lo que se hace en los expedientes de reconocimiento extrajudicial es traer unas obligaciones que están pendientes de pago, facturas pendientes de pago, para reconocerlas o aplicarlas al presupuesto y proceder a pagarlas. Estas facturas, en su día salió un plan ICO por el cual el Gobierno daba un crédito a los ayuntamientos para ponerse al día con las facturas que debían y tenían que relacionar esas facturas en una plataforma web que había en el Ministerio, donde se relacionaban las facturas que se debían, que tenían una fecha anterior, creo que era el 31 de junio de ese año, y el Ministerio dotaba de un préstamo a los ayuntamientos para que las pudieran aplicar al presupuesto. Se trajo un expediente en mayo de ese año, creo recordar, al Pleno, que no fue aprobado, para, primero, concertar la operación de préstamo y, segundo, aplicar esas facturas. A no haber acuerdo plenario y haber concedido el préstamo, fue el propio Ministerio que procedió a través del ICO a pagar las facturas. Es decir, estas facturas ya están pagadas, pero en nuestra contabilidad aparecen como pendientes de pago porque están pendientes de aplicar al presupuesto. Es decir, el Ministerio abonó directamente a los proveedores esas facturas, pero nosotros presupuestariamente no teníamos autorización del órgano competente, que era el Pleno en este caso, para aplicarlas al presupuesto, con lo cual quedaron pendientes de aplicación. Contablemente aparecen como pendientes, aunque los proveedores ya hayan cobrado. Si nosotros lo que vamos a hacer con esta operación es simplemente regularizar la situación, es decir, proceder a aplicar al presupuesto correctamente estas facturas que ya están pagadas para que no aparezcan a efectos de periodo medio de pago, a efectos de morosidad, como pendientes en el presupuesto. Non sei se me estou explicando. Sí, pero eu entendo, pero o que non entendo é que a noticia do periódico. E a noticia do periódico saiu do señor alcalde. Claro, pero yo aí, como comprenderás... Entonces, simplemente, seguimos tendo esa deuda, porque agora o Ministerio, pois, sacarános os cartiños dese préstamo que fixo o ICO e para, digamos, temos durante un par de anos, non sei o tempo que sexa, durante un año. Un año. Pois este ano que ven, pois temos 400 e pico mil euros menos do presuposto. Se vienen detrayendo, nosotros tenemos todos los ayuntamientos, hay dos formas de participar en la participación de tributos del Estado. Nosotros tenemos la ordinaria, como ayuntamiento pequeño que somos, y nos hacen una participación en tributos del Estado. De parte de la recaudación que se lleva a cabo en el Ayuntamiento de Ponteceso por impuestos estatales, como pueden ser el IVA, el IRPF o el impuesto de sociedades, parte de eso nos lo dan a los propios ayuntamientos para gestionar nuestros gastos. Aquí la cantidad mensual que se suele ingresar son unos 100.000 euros, un poquito más, 101.000 euros, de los cuales está detrayendo la mitad a día de hoy para abonar los 491.000 euros del préstamo ICO que solicitó en el 2022 en este caso y se empezó a devolver, creo que fue en junio de este año. Entonces, durante un año nos van a estar detrayendo una media de 50.000 euros, no me coge la cifra, no es exacta, 51.000 euros, para devolver este préstamo, que es un préstamo sin intereses y que se devuelve en 12 mensualidades. Vale, moitas gracias. Ten uso da palabra Fátima, por favor. Sí, eu quería abondar tamén nesta cuestión, porque viña no periódico onte que por fin vanse pagar as facturas que foron rexeitadas 3 veces no pleno, creo que dicía algo así o titular, e que non se vai proceder a pagar nada, non se vai a pagar a ningún proveedor con este procedimento, simplemente vaise a proceder a unha regularización contable e orzamentaria, como explicou Xavier, pero como xa o dixo Javier, pois xa non continuo co que tiña previsto.
Roberto Andrade, ten uso da palabra. Nada, xa quedou completamente explicado polo interventor e non teño nada máis que añadir. Juan. Nós damos por entrada, da maneira que o explicou o interventor, non temos dúda ninguna sobre a maneira de aplicación. O que sí temos dúdas é sobre esas facturas. Nós estuvamos examinando esas facturas, todo eso tiña un reparo de intervención. A día de hoxe seguimos sin saber por que tiña eses reparos de intervención. É curioso porque todo isto que nos generaba era o Grupo Socialista, pagouse durante a etapa deles. Se te pose a revisar as facturas, é curioso que no primeiro momento que entra o Grupo Socialista houve bastantes autónomos que non se lle pagaban as súas facturas e enviáronse ao xuzgado con moitas menos cuantías desas facturas que se pagaron. Podemos mirar, hai facturas de 18.000, de 23.000, medio de comunicación que ao final acaba levando 12.000 e pico de euros. Nós vamos nos abster na votación non por isto da aplicación das facturas do pago ICO. Nós vamos nos abster porque non lle encontramos lógica que o mesmo grupo facéndose feito dese préstamo que solicita a ICO, a uns autónomos debe de ser que aos que son amigos sí se lle paga, sea como sea, e a outros con menos cuantías tuveron que ir ao xuzgado, poñer cartos do seu bolsillo e ao final reclamar todo. Parte deles foron cobrando e así danos a entender que así foi como desaparecer aquela famosa deuda de tantos millóns que dun día para outro desaparecen os cartos e ti non llos reconoces aos autónomos e os mandas ir ao xuzgado. O problema é a hora que os hai que pagar, como ben sabemos que houve que pagarlle non hai moito a un autónomo do Concello que reclamou vía judicial e houve que pagar entre os intereses e o que solicitaba 92.000 euros. O noso problema témolo nesas facturas que se pagaron e como se pagaron. O noso voto vai ser a abstención. Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, o Grupo Socialista, igual que fixo na comisión informativa, vai votar a favor. Nós todo o que sexa favorable para o Concello, o Goberno do Concello neste caso ten a garantía de que vai contar co voto favorable do PSOE. Eu simplemente, ao que dixo o señor interventor, engadiría que dende o 31 de maio de 2022, gracias ao Goberno de España, os autónomos cobraron. Vale, esos 500.000 euros en facturas que estaban bloqueados hasta en 3 ocasións polo Pleno. Vale, o motivo de que non cobraran é que no Pleno se rechazaban as facturas. O único grupo que votaba a favor era o PSOE, me parece. Non sei se estou dicindo algo que non é correcto, que me corrixan. Pero, bueno, gracias ao Goberno de España, que sacou ese procedimento ICO, o Concello contactou con todos os acreedores, con todos, e dixolles: é voluntario acollerse a este programa, e se vos acolledes, cobrades. E, por suposto, pois, todos os acreedores que quixeron acolléronse. E, como digo, o 31 de maio de 2022, hai máis dun ano, os proveedores cobraron. Además, coincidiu que veu o delegado do goberno daquela José Miñones veu a Ponteceso e o día anterior firmárase esa transferencia e os autónomos todos cobraran. Entón, nós o que defendemos na oposición, que é que se lle pague aos autónomos, tamén o defendemos agora, o que defendíamos no goberno, defendémolo na oposición. Por lo tanto, pois imos votar a favor. Ben, procedemos á súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Punto 1.3. Dictamen de aprobación da ordenanza reguladora dos precios públicos do Concello de Ponteceso. O ditame
Na súa parte dispositiva establece, primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Xeral Reguladora dos Prezos Públicos no Concello de Ponteceso, que se achega como anexo. Segundo, abrir un período de información pública durante un prazo de 30 días mediante a publicación de edictos no Boletín Oficial da Provincia ou no tabuleiro de edictos deste Concello, para que se poidan presentar reclamacións e suxestións. De non producirse alegacións, a ordenanza considerarase definitivamente aprobada. Ben, o que buscamos con esta ordenanza é intentar evitar erros hacia o futuro, intentar establecer certos precios en ciertos festas, teatro, algúns actos que fai o Concello, e intentar fixar un precio mínimo que cubra eses custos económicos. Vanse a ter en conta algunhas bonificacións aportadas por todos os grupos deste pleno nas comisións e despois, unha vez que se aprobe esta ordenanza xeral, o que se pretende é, por cada evento en particular, faremos outra ordenanza. E aí traballaremos en función do evento que vamos a sacar en cada momento. Como sabedes, fixos unha consulta previa, 10 días, e os servicios técnicos, depois de recoller as aportacións todas, tanto de cobros como de bonificacións, nunha comisión de transparencia, que as aportáchedes, sacou adiante. Cada precio público analizarase de forma específica. A única bonificación que se recolle nesta é a que ven imposta pola Lei 40/2003 de protección de familias numerosas. Xosé Manuel, ten uso da palabra. En principio, non teño claro o artigo 2.1.b que pon que se presten ou realicen polo sector privado. Entón, que quere, non sei, a ver, podes interpretar de moitos xeitos, dicir, por exemplo, vamos poñer exemplos concretos, a feira das favas, non o pode facer o Concello, teno que facer alguén privado ou fai no Concello. Porque aí, según ese artigo, eu non entendo moi ben. Pregunta. Ben. Algo máis? Fátima, ten uso da palabra. Pois eu vou dicir que din que é máis vale tarde que nunca. Está ben que se tralla, pero segura que viñera antes esta ordenanza. Eu escoitelle dicir a vostede en setembro, mesmo en setembro, que este ano todo o mundo pagaría a festa das favas, e a verdade é que eu, como son unha persoa crédula por natureza, crien que vostede xa tiña este tema resolto, que sacara un contrato privado ou que fixera unha concesión ou que explorara calquera outra fórmula para que se cobrara a festa das favas. Polo que a miña sorpresa e a de outras moitas veciñas e veciños foi grande cando vimos que así non foi. Mais aínda, cando souben que vostede non preguntou como era para facer este cobro ata 15 días antes da festa das favas, porque que isto era preciso ter unha ordenanza para cobrar oficialmente nas festas gastronómicas era algo que os voceiros desta corporación xa sabíamos dende o 14 de marzo do 23, cando estivemos todos na confraría de pescadores porque a festa do Percebe non a celebrarían eles e a tería que celebrar o Concello, e aí xa saiu esta realidade, xa foi o concelleiro José Verdes que comentou que para facer isto oficialmente, conforme a normativa, debía existir unha ordenanza, co cal eu cando lle escoitei a vostede en setembro dicir que todo o mundo pagaría na festa das favas, de verdad que o crin, que pensei que xa o tiña resolto, non sabía de que maneira, pero pensei que o tiña visto. O que non considero normal é que ande vostede espallando que as favas nunca se pagaran. Non sei se que vostede nunca acudiu á festa ata o ano pasado. Sí, a mí teme chegado isto. Non sei por que pone esa cara de extrañeza, pero a mí teme chegado isto, que nunca ninguén pagou pola festa das favas, nunca se cobrou, e non sei moi ben como pode dicir iso.
para xustificar que vostede non cobrara. Pero volvendo á cuestión concreta que temos diante, pois quedan claras cales son as súas prioridades, non canto de traer esta ordenanza ao primeiro pleno ordinario nin ao segundo, preferiu priorizar en ordenanzas que supuñan unha maior presión fiscal para as clases populares, poñer en risco os servizos bancarios e outras cuestións. Agora, a maiores, nesta ordenanza, explicou agora o motivo da bonificación que en base a unha legalidade, non? Dixo? Díxonlle que a única bonificación que fixemos, vale, é a que ven recollida na Lei 40/2003. Iso foi o que lle dixo. Vale. E non ten en conta outras como o nivel de renda, nin a bonificación para persoas en risco de exclusión social, simplemente a das familias numerosas e deixando o resto nunha xeralidade. Eso eu non o dixo. No, que? Que Eso estou non non o dicindo dixo. eu. Vale. Estou non dicindo Eso eu. non o dixo. E dixenlle que se iban a recoller especificamente en cada unha das seguintes ordenanzas cando se falara de cada evento en concreto. Se recolleran outras bonificacións aí? Sí, específicas. Ok. Ten uso da palabra Roberto Andrade. Bueno, pois alégrame de que se aprobe unha ordenanza reguladora dos prezos. O que é increíble que durante todos estes anos os partidos políticos de Ponteceso nadie se decatara desto. Todo o mundo sabía que existía, que non existía, pero nadie pediu que houbera unha ordenanza reguladora. Extrañame como legalmente se pudo cobrar ou por donativos en festas, as favas, mariñeiras. Parecía como que existira unha contabilidade B no Concello. Isto vai solucionar todos estes problemas, todas as dudas legais. Necesitamos unha ordenanza reguladora. Acolléronse as alegacións que fixo adiante por Ponteceso para que se incluíran elas. E por iso, porque é necesaria, votaremos a favor. Moitas gracias. A vostede. Ten uso da palabra Juan Ramón. Uso da palabra Xosé Lois. Ben, o Partido Socialista insistiu moito na comisión informativa en incluir os criterios sociais dos que falou antes Fátima do BNG, incluírlos xa na propia ordenanza reguladora, que non o deixemos para cada prezo público, sino que se incluíran datos, pois, por exemplo, hai datos obxectivos como o IPREM, o índice de precios, vale, que regula, pois, por exemplo, as axudas sociais. Entón, iso podíase incluir, tamén as persoas en desemprego. E nós queríamos que se incluíra nese articulado, non? Non sei se o incluiu nalgúna línea que nos pode ler, porque nós queríamos votar a favor, pero que foi a nosa aportación na comisión e non a vexo no articulado. Pódeme decir se incluiu? Non. Ben, pois nós, claro, vémonos na obriga de absternos, porque se ben é necesaria unha ordenanza reguladora de prezos para o cal se necesita a maioría do pleno, para aprobala, a nosa aportación era que se incluíran os criterios de forma vinculante, os criterios sociais, que unha persoa que ten unha renda moi baixa ou que está en situación de vulnerabilidade, como decía Fátima, pois que teña unha prioridade a hora de acceder a ese tipo de prezo público, non? E non se incluiu, non entendo por qué, alcalde, se non lo pode explicar. Ben, acabou. Primeira parte da resposta, o señor Eiroa vai contestar a petición do señor interventor. Hola, buenas tardes otra vez. Aunque la elaboración de la ordenanza, que es un muy buen trabajo, fue por parte de la Secretaría Municipal, este artículo 2, que es un concepto de la diferencia de lo que es un precio público, creo como interventor que lo puedo explicar yo un poco para que no solo para que el señor Eiroa, sino que todo el mundo sepa un poco la diferencia entre una tasa y un precio público, que es donde viene aquí un poco el concepto. Aquí se trata en este artículo 2 de diferenciar la tasa de precio público, siendo las dos, tanto la tasa como el precio público, un cobro que hace el ayuntamiento por un servicio, por una utilización privativa de un bien público. La diferencia entre una tasa y un precio público es que la tasa es de recepción obligatoria por parte de los administrados,
y no hay una concurrencia con el sector privado. Por ejemplo, el servicio de recogida de basuras. Cualquiera de nosotros tenemos que es una desde obligatoria, no podemos decir si lo recibimos o no, y no hay una concurrencia con el sector privado porque nadie recoge basura más allá de la administración pública. Puede ser servicios como el del agua, alcantarillado, esos son servicios que se hacen por tasa. Por precio público son de recepción voluntaria y una concurrencia, que es lo que dice este artículo, con el sector privado. Por ejemplo, pues clases de danza, clases de inglés, es decir, puede haber una academia de inglés. ¿Cuál es la diferencia conceptual más importante que le importa a las personas? En este caso, entre tasa y precio público, más allá de que la tasa es un tributo, el precio público no lo es. Que el precio máximo que puede cobrar por una tasa el ayuntamiento es el coste efectivo que tiene el servicio. En cambio, el precio público, el mínimo a concurrir con el sector privado es el coste efectivo. Es decir, porque tú haces aquí estamos haciendo una concurrencia con el sector privado, es decir, con empresas que están dando el mismo servicio, con lo cual no podemos ir a la baja, salvo en determinados casos de bonificaciones para hacerlo. Entonces, esta concurrencia del sector privado lo que quiere decir es que para que se dé el caso del precio público tiene que haber una recepción voluntaria por parte del administrado y, en este caso, una concurrencia con el sector privado. No es que tenga que dar el sector privado, lo puede dar la propia administración, pero tiene que concurrir a haber una competencia, es decir, con el sector privado. No sé si me he explicado con corrección. ¿Lo aclaro un poco más? Es que a diferencia que se presten o realicen por el sector privado. Claro, que se presten que esos servicios, aparte del ayuntamiento, también se estén prestando por el sector privado en concurrencia. No sé si me estoy explicando. Creo que es que es la definición que viene en la ley del 89, o sea, de tasas y precios públicos, dice eso, que para que se dé precio público y no se dé tasa, o sea, la diferencia entre uno y también el artículo 20 y siguientes del texto refundido de la Ley de Haciendas Locales del 5 de marzo. En resumen, que pode facer o Concello. Sí, puede hacerlo. El Concello puede hacerlo, puede contratarlo, puede hacerlo directamente, pero para que sea conceptualmente precio público y no sea tasa, tiene que darse una concurrencia, es decir, que aparte del Concello lo estén dando. Vamos a poner un ejemplo, claro, si lo entendemos todos. Vamos a ver, la recogida de la basura. Es un servicio de recepción obligatoria. Es decir, tú quieras o no quieras recoger la basura, tienes que depositarla en los contenedores a tal efecto y pasar el camión. Y no hay una concurrencia con el sector privado, no hay una empresa privada que dé servicios de recogida de basuras, pero en cambio unas clases de danza que puede dar el ayuntamiento, o clases de pintura, o clases de inglés, o hasta el servicio de ayuda a domicilio que lo pueden dar empresas privadas, eso hay una concurrencia con el sector público. El servicio lo da el ayuntamiento y a su vez hay empresas públicas que dan ese servicio. Entonces, a tener eso, conceptualmente es muy importante porque el ayuntamiento se convierte en un agente del mercado. Es decir, en el mercado participa el ayuntamiento y una empresa que tiene un servicio que da ese mismo servicio. Una academia de inglés contra el ayuntamiento. Entonces, conceptualmente ahí el ayuntamiento tiene que estar vigilando que el precio que dé tiene que ser de mercado, porque si no puede haber una competencia desleal por parte del ayuntamiento frente a agentes privados que están dando ese servicio. No sé si me estoy explicando. Entonces, conceptualmente eso es lo que quiere decir la concurrencia con el sector privado. Ben. Podo intervir? No seguinte turno. Ben, respondendo. É verdad que eu dixen que a festa das favas se iba a pagar. É verdad que recoñezco que eu non sabía que había que haber unha ordenanza para o cobro. Pero tamén é verdad que facía 8 anos que esa ordenanza non estaba. Vale. E tamén é verdad que houve a festa das favas mentres que usted vai a un acto do BNG. Eu estou na festa das favas. O mesmo día que usted non participou na festa das favas, eu estou na festa das favas. Entende? Entonces, eu estou aquí co pueblo. Usted está nun acto do seu partido. Esa é a gran diferencia. Estou no uso da palabra. Estaba nunha manifestación Estou a no favor uso do da palabra. pobo palestino. Estou no uso da palabra. Eu estou co pueblo. Usted está nun acto do seu partido. Xosé Lois. Creo que quería falar Fátima. Cedolle a palabra. Ben. Eu, sempre que fui unha festa das favas, paguei o meu ticket. Nin participei dese xantar o ano pasado, nin este, porque non se pagaba. Este ano coincidiu que fui a Santiago a unha manifestación a favor do pobo palestino. Xosé Lois. Ben, brevemente, solo un dos servicios que mencionou o interventor era o servicio de axuda no fogar. Precisamente o servicio de axuda no fogar ten un copago e ten en función da renda. Entón, por eso nós insistíamos en incluir
esa línea que iban a primar os criterios sociais. Nós, se inclúe esa línea, votamos a favor. Simplemente incluirá unha línea, como queira a secretaria e o interventor, que primarán os criterios sociais á hora de establecer o prezo público. Ben. No artigo 3, bueno, podo falar? Sí. Cando se fala de contía do precio público, establecese que se existen razóns sociais, benéficas, culturais ou de interese público que así se aconsellen, poderán sinalarse precios públicos inferiores aos criterios previstos no apartado anterior. Entendo que pode estar recollido aí. E analizarase despois no tema de bonificacións, dice que para cada precio público analizaránse as circunstancias concretas, sociais, culturais. Conformes con esta redacción? Xosé Lois. Eu creo que na comisión eu xa o deixei claro, dixen que non estaba convencida con ese punto. Señor alcalde, Porque- podo intervir? Perdón, deixe acabar. Pode ser familia numerosa e non ter criterios sociais como necesidade social. En cambio, pode ser, non ser familia numerosa sin os ter. Moi ben. Roberto Andrade, ten uso da palabra. Que me corrixa a señora secretaria, eu entendo que a redacción que ela manifesta no artigo 3 que iso pode ser regular posteriormente cando se faga a correspondiente ordenanza para cada festa. Polo que eu entendín na lectura que se pode perfectamente incluir esas bonificacións sociais no seu momento. É así, correcto? Sí. Moitas gracias. Ben. Que eu tamén vexo un problema en que se deixe para despois, porque despois xa non vai pasar polo pleno, co cal vai carecer deste debate público. Volvéndolle a responder a señora Fátima, hai que ter cuidado co que se di e co que se fai, porque vostede diante miña, nunha asociación de Brantuas, tanto que fala que só vai aos sitios cando se paga, vostede na asociación de Brantuas, estou falando eu, por favor, depois podeme responder, pudo pagar e non quixo pagar. Eu non... Diante miña, hai aquí persoas que o poden atestiguar, estaban cobrando aquel día, dixeronlle que se podía, e vostede dixo que non colaboraba con esas cousas. Entón non me fale de colaborar. Eu fun a festa das favas cando se pagou e cando non se pagou. Non me viña aquí ca doble moral, ora. Sí, hombre. Eu non falei de que vou aos sitios só cando se paga, dixe que fun as favas, cando fun as favas sempre paguei, non falei de outros lugares. E tamén lle podo dicir que fun este ano a festa do Percebe e paguei os meus tickets e non me deixei convidar por vostede igual que convidou os seus amigos. Eu convidei, como alcalde que son neste momento, como me convidou a min anteriormente, o anterior goberno, convidei a vostede, a máis a todos os grupos do pleno, a pasar invitados á festa do Percebe. Vostede foi quen rexeitou a invitación. Outros anos, outros que están aquí non a rexeitaron. Ben, procedemos a... Vale, o señor interventor quere facer unha aclaración. Vamos a ver, yo creo que es bueno hacer una aclaración, sobre todo a establecer, al problema de establecer un poco la línea que lo decía la secretaria, porque sí que se barajó, sí que es cierto que a veces se utiliza el IPREN, el índice público de renta, efectos múltiples del que había hablado el portavoz del socialista, pero claro, una cuestión técnica que aquí tenemos que valorar es que si nosotros establecemos bonificaciones para todos los precios públicos, por ejemplo, sería muy difícil para nosotros técnicamente, por ejemplo, bonificar la fiesta del Percebe o la fiesta de las favas. La fiesta de las favas, establecer en los tickets una bonificación. Entonces, por eso sí que se decidió, hablándolo, a dejarlo cada una de las ordenanzas que se podía tener más cabida, porque en la fiesta de las favas, por ejemplo, establecer aquí ya directamente, sin regular el ticket, cuánto le vamos a cobrar a unas personas a otras, tenerlo regulado, nos podemos ver vinculados. Por ejemplo, si pusiéramos si pusiéramos una bonificación genérica del 20% para las familias, por las personas que no tengan dos veces el IPREN, por ejemplo. Claro, nosotros cuando aprobáramos el precio público de la fiesta de las favas, nos encontraríamos que, claro, habría que hacer tickets de 5 euros, tickets de 4,5, tickets de 7 y pedir allí cuando vayan a cobrar si usted tiene el IPREN o no tiene el IPREN. ¿Qué tiene más sentido? Pues en precios públicos de actividades, sí hacerlo, en precios públicos sean comidas, etcétera, etcétera, pues sería más difícil. Entonces,
El precio público abarca muchas cosas. Sí que es cierto que se debe tener en cuenta, creo que es el artículo 46 del texto refundido de la Ley de Haciendas Locales, el que habla de los criterios que tenemos que tener en cuenta a la hora de aprobar los precios públicos, criterios sociales, etcétera, etcétera, pero establecerlos a priori sin saber cuál es el precio público son tan variados que no es lo mismo una actividad, pues va a ser clases de danza, clases de pintura, que pueden ir varias por familias, etcétera, que el cobro pues, en la fiesta del Percebe o en la fiesta de las Favas. No sé si me estoy explicando. Entonces, establecer una normativa a priori es muy difícil y por eso se deja la regulación a cada uno de los precios públicos. No va a pasar por pleno, pero sí que tiene que ir por comisiones, lo digo por la aclaración. Si se dictamina, aunque esté delegado, hay que dictaminarlo en comisiones, previo aprobación por la Junta de Gobierno local. Lo digo por el que hemos comentado. Esta norma los precios públicos, para explicarlo, no ahora están delegados en la Junta de Gobierno local y esto se dictaminan por las comisiones informativas y luego se aprueban por Junta de Gobierno. No sé si sabíamos ese punto. Nada, é que estas acusacións persoais que se deben, entendo que a que vostede interpreta todo como unha acusación persoal, pois non sei nin a que ven dicir se eu estaba ou non estaba en Ponteceso o día da Festa das Favas, nin se eu me quedo ou non me quedo ao xantar da Asociación de Brantuas. Eu se non me quedei ao xantar da Asociación de Brantuas, agora non sei nin se é que podía ou que non podía, pero que vostede diga que é porque non me convidaban me parece un ataque gratuito do que pido que me pida disculpas, porque me parece absolutamente fora de lugar. Mire, eu vostede nunca lle vou pedir disculpas, mentres que usted públicamente neste pleno dixe que no seguinte pleno me iba a pedir disculpas por cierta ordenanza da Caixa e ainda día dos non o fixo. Perdone, Eu non dixen. Cando usted o faga, Esta é a seguinte sesión, se vostede considera eso, pido llas públicamente disculpas porque na Laraxa sí que estaba esa ordenanza e a persona que eu preguntei non sabía nese momento, pero o día seguinte do pleno chameulle, díxenlle se precisaba das disculpas e díxome que xa estaba por aceptadas, pero bueno, se vostede considera agora vir aquí a resoubar do que dicimos e do que non dicimos en privado, pois siga resoubando que é o que vostede fai. Señora Fátima, a diferencia entre vostede e eu é que eu non publico as nosas conversacións e usted sí que as publica. Eu non publico nada do que falo con usted en privado, usted sí que o fai, non só o fai nas redes sociales, senón que o fai a cada sitio que vai. Eu non teño falta de publicar as nosas conversacións. Pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Siguiente punto no orden do día. Expediente número 2023/X999/0004446. Dictame para a desafección das vivendas dos mestres, bloque 6 e 8. O ditame di na súa parte expositiva, primeiro, aprobar inicialmente a alteración da cualificación xurídica das vivendas dos mestres 3 e 4 citas no número 6 e 8 da Rúa Ponteceso como bens demaniais do servizo público, desafectándoas do servizo público aos efectos de quedar cualificadas como os bens patrimoniais e proceder á súa regularización. Segundo, solicitar á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a desafectación do servizo educativo das vivendas dos mestres 3 e 4 citas no número 6 e 8 da Rúa Ponteceso, quedando o trámite de alteración da cualificación xurídica dos bens das pensas de atención da pertinente autorización da Administración Educativa. Vivenda dos mestres, número 3, que está na ficha de inventario, está aí a súa numeración, e a vivenda do mestre número 4. Terceiro, someter o expediente a información pública polo prazo dun mes no tabuleiro de anuncios do Concello e no BOP, a efectos de presentación de alegacións ou reclamacións. Ben, neste punto a secretaria fai constar a disconformidade por unha seguridade xurídica e iniciar un novo expediente. No inventario de bens aparece como un ben patrimonial. En educación siguen estando afectadas. Entonces, por iso tomamos a decisión de volver a iniciar este expediente. Xosé Manuel, ten uso da palabra. Cales 3 e 4, que fala de vivenda 3 e 4, e fala de bloque 6 e 8, que son dúas cousas distintas. Sí.
O sea, 3 e 4 eran as que, en teoría, estaban xa No, desafectadas. a 3 e 4 correspóndese cos bloques 6 6 e e 8. A numeración na rúa é a 6 e 8. Sí. Pero que son as que en teoría estaban xa desafectadas de hai 2 anos, ou 3, ou máis. No, esas son as 10 e 12, me Sí. parece. As 10 e 12 son as que Sí. están desafectadas. Ben, ten uso da palabra. Ben, doña Fátima, ten uso da palabra. Nada. Ben. Roberto. Nada, estamos conformes, é moi necesario regularizar a situación destas dúas vivendas a fin de que pasen a ser patrimonio do Concello para utilizala, se pode ser, para fins sociais ou para terceira idade. Votaremos a favor. Grazas. Moi ben. Juan, Xosé Lois. Moi ben, nos aledámonos de que se trae este punto ao pleno. Cando eu era alcalde, fomos un dos primeiros concellos da Costa da Morte en ter 2 pisos a disposición das familias de Ponteceso para que puidensen habitalos. Non había nada, empezamos de cero. Empezamos coa desafectación de 2 pisos, empezamos coa publicación dunha ordenanza, empezamos coa búsqueda das familias, vale? Porque había que concedelas cun aluguer social de só 60 euros. Estamos falando dunha axuda moi importante porque ofrecer unha vivenda co precio que está hoxe ao aluguer por 60 euros pois é un verdadeiro apoio para as familias que o necesitan, que son familias casi todas con nenos, porque son pisos que teñen varias habitacións, entonces son máis adaptados para familias con fillos e non, digamos, para familias unipersoais. Entón, unha vez que iniciamos ese camiño e que co apoio da Consellería de Vivenda, que nos deu máis ou menos a metade do que custou a reparación, conseguiuse poñer en marcha eso. Agora trátase de continuar ese traballo con esa desafectación. Quero lle dicir ao Concello que, aparte destas 2 vivendas que están desafectando, entendo, secretaria, que son 2 números. Entón, son 2 números e en cada número hai 2 pisos. Entonces, en realidad, son 4 vivendas, se non me equivoco, porque en cada portal hai 2 vivendas. Ben, estamos falando de 4, máis 2 que xa están desafectadas, que son as de arriba de todos. Ademais, un día falando coa conselleira, díxonos que fora casualmente a vivenda onde habitara ela, cando o pai era profesor da escola, os pais eran profesores da escola. Entón, que estaba moi contenta de que o Concello levara a cabo esa reforma. Entón, en resumo, imos ter 6 vivendas, das cales 4 están para reformar. A parte diso, tamén lle recordo que a casilla de Pazos foi entregada ao Concello pola Xunta. Vale? Tamén unha solicitude que fixemos na legislatura anterior. Entón, aí tamén collerían 2 vivendas pareadas. Polo tamaño da casa e máis ten xardín, pois podería ter outras 2 vivendas máis pareadas. Co cal, estaríamos falando de 8 vivendas. Entón, xa que, por exemplo, o partido que goberna na Xunta pois é o Partido Popular, eu animolle ao alcalde a que consiga un convenio ou os fondos necesarios para levar a cabo os proxectos para poñer en marcha esas 8 vivendas. Serían 8 familias máis que estarían atadas a vivir en Ponteceso, familias con nenos, co que eso supón, non? Pois as escolas e o Instituto de Ponteceso ter máis alumnado e manter a poboación nunha zona rural. Moi ben. Nada, eu quería que se aclarara se o destino desta desafección vai ser para novas vivendas sociais, porque na proposta de alcaldía se fala de que poderían destinarse a novas vivendas sociais ou outros usos de carácter social, lúdico ou cultural en beneficio da comunidade en xeral. Non quería saber se vai ser para vivenda social ou se vai ser máis dotación, porque xa teñamos locais sociais de abondo e asociacións veciñais que manifestan acotío deficiencias no seu mantemento dos locais, co cal querería saber cal é o uso que se prevé. Ben, por responderlle, Xosé Lois, non estou de acordo en que
non se trata de quen fixo antes as cousas. O Partido Popular, sendo outro goberno aquí anteriormente, as primeiras vivendas sociais que tuvo este pueblo, fixo o anterior alcalde, José Luis Fondaguiar, na Trave, en Corme. Esas foron as primeiras vivendas sociais que se fixeron en Ponteceso. Por responderlle a Fátima, o que quixemos facer, de alguma maneira, a nosa idea é que sean de criterio social, que sean vivendas sociais, pero que quixemos de alguma maneira abrir para todo o abanico de posibilidades que podermos ter, ainda que a nosa idea é destinalas a uso social. Ben. Brevemente. Sí. Ben, en realidade non importa que goberno fixo o que fixo, porque nós non estamos falando só desas dúas, sino das outras 8 que se poden conseguir agora, non? Entón, o meu objetivo era animarlle a que pedira os fondos para a Consellería de Vivenda para poder rehabilitar esas 8 vivendas. Pero xa que menciona as vivendas de Canasteves, hai que admitir que se fixeron durante o goberno bipartito, que estaba o PSOE e máis o Bloque na Xunta, que era do Bloque a área, e non só concediu a esas importantes inversións no edificio de Canasteves, sino que tamén dou o convenio para facer o local da Asociación de Empresarios do Polígono, que, se non me equivoco, foron outros 500.000 euros, co cal, evidentemente, foi ese goberno bipartito, ainda que só foron 4 anos, foi moi positivo para Ponteceso. Se sumamos esas vivendas de Canasteves e máis o que foi o local da Asociación de Empresarios do Polígono. Ben. Procedemos a votación. Roberto, pediches uso a palabra? Non. Ben, procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Ben, unha vez terminada a parte dispositiva, pasamos ás mocións. Dación de contas e das resolucións da alcaldía desde a números 771/2023 do 25 de setembro ata a número 959/2023 do 24 de novembro. Ben. Sí. Constanme 3 mocións presentadas do PP, moción do Grupo Municipal Popular con motivo da interposición dun recurso de inconstitucionalidade contra a Lei de Ordenación Integrada do Litoral aprobada polo Parlamento de Galicia o pasado 4 de xullo, a moción non resolutiva en defensa da Constitución española, a igualdade dos españoles e respecto ao Estado de Derecho e democracia, e moción non resolutiva contra a tramitación dunha lei de amnistía. Por parte do Partido Socialista constame unha moción que é a declaración do 31 de outubro de 2023, día de homenaxe e recordo a todas as vítimas do golpe de Estado, a guerra e a ditadura. Outra moción que se presenta ao Concello de Ponteceso, que é a proposta de declaración institucional que condean os atentados de Gaza. Os atentados de Hamas, perdón. Despois está a moción do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Está a moción pola defensa dos servicios sociais e saúde e a moción pola defensa dos investimentos en Ponteceso. Por parte de Adiante por Ponteceso está unha moción de urxencia do Grupo Municipal Adiante por Ponteceso para que o Pleno do Concello de Ponteceso aprobe un acordo para solicitar que o Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galicia declare a xornada do 20 de decembro Día do Himno de Galicia. E, finalmente, por parte do BNG, está a moción de urxencia non resolutiva para a creación dun plan director de turismo e cultura no Concello de Ponteceso é unha moción de urxencia non resolutiva de estabilización dos horarios da biblioteca, dinamización e mellora da comunicación coas usuarias e usuarios. Ben, comenzamos. Paso a ler a moción do Grupo Municipal Popular contra a Lei de Ordenación Integrada do Litoral, aprobada polo Parlamento de Galicia o pasado 4 de xullo. O Grupo Municipal Popular de Ponteceso, conforme o previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, eleva ao Pleno a seguinte moción de carácter non resolutivo. O pasado 10 de outubro, o Goberno Central, en funcións, anunciou a interposición dun recurso de inconstitucionalidade contra a Lei de Ordenación Integrada do Litoral, aprobada polo Parlamento de Galicia o pasado 4 de xullo. Deste feito,
o Executivo de Pedro Sánchez desbota calquera liña de diálogo coa Comunidade Autónoma de Galicia e pon en cuestión unha lei que respeta escrupulosamente a Constitución española e as competencias nelas establecidas. O noso Estatuto de Autonomía recoñece no seu artigo 27 que a Comunidade Autónoma de Galicia ten competencias exclusivas en materia de ordenación do litoral e que por dita exclusividade corresponde ao Parlamento de Galicia dictar as leis nesa materia e a Xunta de Galicia aprobar os regulamentos e exercer a función executiva. Tamén a Lei de Costas do Estado, no seu artículo 114, ven a recoñecer que as comunidades autónomas exercerán as competencias que en materia de ordenación territorial e do litoral teñen atribuídas en virtude dos seus estatutos. O Tribunal Constitucional veu establecer que a titularidade estatal do dominio non é un criterio de atribución de competencias e que non compre excluir que as comunidades autónomas litorales exerzan as súas lexítimas competencias. Ademais, o Tribunal Constitucional tamén ven recoñecer que nas comunidades autónomas con competencias exclusivas en materia de ordenación do territorial a facultade de outorgar títulos de ocupación do litoral intégrase na competencia máis ampla de ordenación do litoral como función executiva. A todo isto súmese o dictamen emitido polo Consello Consultivo de Galicia, no que tras analizar as sentencias do Tribunal Constitucional nesta materia, concluye que Galicia ten potestades normativas para ordenar o seu litoral, mediante lei e para outorgar os títulos de ocupación do litoral, faltando só o traspaso de medios e servicios para o seu exercicio efectivo. Tendo en conta a opinión do consultivo e todos os intentos realizados por parte do Goberno Central co obxectivo de interferir na xestión do dominio público marítimo terrestre e de impulsar cambios normativos para expulsar todo vestigio humano do noso litoral e que van en contra da propia identidade e da dinámica do litoral galego, a Xunta tomou a decisión de impulsar a redacción da primeira Lei de Ordenación do Litoral de Galicia, que finalmente foi aprobada polo Parlamento galego. Ao que debe engadirse que o Goberno Central non quiso sentarse coa comunidade autónoma para chegar a un acordo, senón que o que fixo foi acudir o máis pronto posible a un recurso de inconstitucionalidade para poder exercer o privilexio estatal de suspender unha lei autonómica. Dende o Grupo Popular considérase imprescindible que Galicia non sexa tratada como unha comunidade de segunda e que poida regular a súa costa para protexela máis e mellor. De feito, a suspensión da lei supón a paralización das concesións no litoral e dos sistemas de depuración de aguas, poñendo en risco a viabilidade de preto de 4.000 edificacións e de centos de empresas que operan na nosa costa, así como perxudicar directamente a 1,5 millón de galegos que viven no noso litoral. Por todo o exposto e ante a relevancia desta cuestión para Galicia, o Concello de Ponteceso amosa o seu rexeitamento ante o recurso de constitucionalidade presentado contra a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral e insta o Goberno Central a reconsiderar a súa decisión, sentándose a negociar coa Comunidade Autónoma de Galicia, unha lei que se fundamenta nas lexítimas competencias exclusivas que a nosa comunidade lle recoñece no seu estatuto. Ben, unha vez leída, vótase a urxencia da mesma. Votos a favor? Votos en contra? Pero non é unha cuestión de orden. Non dixéramos que había que justificar a urxencia. Perdón? Ler a moción completa non é justificar a urxencia, non? Habrá que decir por que é urxente. Lémolas e depois votamos a urxencia. Todas as vamos a ler e depois votamos a urxencia. Abstencións? Pregunto, para justificar, para falar sobre a urxencia ou non, non hai debate. Sí, pode haber. Xa levantamos as mãos. Pero primeiro vamos a votar a urxencia. Queren debatir sobre a urxencia. Vale. Queredes debatir sobre a urxencia? Eu non estou preparado para estas cousas, sabes? Ben. A ver, xa non sobre esta lei en concreto, sobre a do litoral, senón todas, digamos, casi todas as propostas, bueno, os que veñen agora, amnistía, guerra civil,
Día do Himno, Lei do Litoral, que era esta, atentados de Hamás, a Constitución e a igualdade. A ver, todos os grandes pensadores de España, os políticos, os xuristas, todos os grandes periodistas, todos falaron da Constitución, da amnistía, da Lei do Litoral. E vimos ahora aquí, vamos a falar en Ponteceso, eu polo menos un ignorante total de todo este conto, e vamos a votar a favor ou en contra de algo que, bueno, podemos estar de acordo ou non, pero que para nada afecta a Ponteceso en concreto. Tan ridículo me vexo que dúas das mocións, e non teño nada en contra do castelán, dúas das mocións veñen en castelán. É dicir, é unha copia das 400.000 mocións que hai por todo o país con unhas cousas sinxelas. Entonces, a ver, falar de igualdade, pois mira, de igualdade, por exemplo, pois todos somos iguales cando nacemos, pero a partir dese momento acabouse a igualdade. Por lo tanto, discutir sobre igualdade, pois, eu, polo menos, eu, pobriño de min, non estou aquí para estes temas. Hai outras mocións que, bueno, teñen algo que ver con Ponteceso, pero nós non creo que estemos preparados, a verdade, non creo que estemos preparados para falar deste conto. Pero, bueno, se hai que oír, pois oímos. Eu, desde logo, vou pasar de todas estas mocións. Ben. No, é que dixenlle antía que non ia entrar na cuestión da normativa, pero eu entendía que as mocións que chegaron xa ao luns coa convocatoria xa non viñan por urxente, xa viñan, non sei, por ordinario. Extrañame que se vote a urxencia. Pensaba que as urxentes eran as que metimos despois da convocatoria. Entendo que para xustificar a urxencia hai que dicir por que se considera que é urxente, non ler toda a exposición de motivos e os acordos. Ben. Roberto? Nós non vamos a votar a favor da urxencia porque quen o ten que resolver o Tribunal Constitucional, non o Pleno de Ponteceso. É absurdo esta cuestión. O recurso de inconstitucionalidade é un dos procesos constitucionais a través dos que o Tribunal Constitucional garanta a supremacía da Constitución e a xuiza a conformidade ou desconformidade con ela das leis, disposicións normativas e actos con forza de lei do Estado e das comunidades autónomas. Este pleno pronúnciese sobre esta moción presentada polo Partido Popular, reitero, é absurdo, dado que a mesma está xudicializada e ha de ser o Tribunal Constitucional o que resolva definitivamente esta cuestión. Por iso, absterémonos na votación. Ben. Juan, Xosé Lois. Ben, nós votamos a favor da urxencia porque, dunha forma recíproca, tamén queríamos que o Grupo Popular, neste caso, non? E máis o Partido Galego, que son os grupos de goberno, e por extensión todos os do Pleno, tamén apoiaran ao debate das nosas mocións. Siquiera o debate, xa despois xa poden estenderse nos motivos a favor ou en contra. Sobre o contido da moción non podemos votar a favor, porque, como ben dixeron antes José Manuel, pois é unha moción que ven presentando o Partido Popular en todos os concellos, simplemente porque o Goberno de Galicia, en vez de buscar o diálogo co Goberno Central a favor do desarrollo de Galicia, buscou a confrontación. É dicir, alguén lle dixo en Génova 13 que, como presidente da comunidade autónoma, era máis importante a confrontación co Goberno de España, co Goberno bipartito, só é sumar co apoio de moitos outros grupos na Cámara, pois dixéronlle que era mellor eso de confrontar que negociar e chegar a acordos. E así vemos que outras comunidades autónomas que non adoptan esa postura de confrontación están conseguindo moito máis. Eu creo que o Goberno de Galicia debería apostar polo diálogo previo na comisión que teñen de competencias, na comisión. Eu creo que Galicia é unha comunidade autónoma que desde que a preside o Partido Popular pois abandonou adquirir máis competencias. Cantos anos hai que o Parlamento de Galicia non reúne a Comisión de Competencias, que é o sitio onde tiñan que solicitar esta competencia, unha reforma do Estatuto de Galicia
e coa reforma do Estatuto que Galicia tuvera esas competencias sobre o litoral. De feito, teñolle que correxir, porque decía que está suspendida a lei. Non está suspendida, só están suspendidos os artigos que a ollos do goberno vulneran a Constitución española. O resto da lei está en vigor, só quedan suspendidos aqueles artigos que a vulneran. E, bueno, por poñerlle un resumo de como se consiguen cousas para Galicia se non se confronta, conseguiu máis nunha reunión Ana Pontón e Besteiro acordando reduccións das peaxes da P9, por exemplo, e moitas outras cousas para Galicia, que se consigue con esta confrontación. Nos, por eso, non podemos apoiar esta moción, porque creemos que vai na línea de seguir confrontando co Goberno do Estado. Eu creo que o Concello de Ponteceso non ten que confrontar nin coa Diputación, nin co Estado, nin coa Xunta, senón ao revés, colaborar e conseguir todo o que poida para Ponteceso, todas as melloras e todas as inversións. E deso vai unha das mocións que presentamos hoxe. Ben. Procedemos a votar a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben. Sí. Ben. Volvese... Alguén quere volver a decir algo? Sí, Fátima. Vale, grazas. Pois eu, en primeiro lugar, e isto é extensible para as tres mocións que presentou, voume ir á última páxina, voulle pedir que, por favor, en adiante, se absteña de instrumentalizar partidistamente o seu cargo de representante público de todas as veciñas e veciños de Ponteceso do noso Concello. Asinou vostede as tres mocións como portavoz do Grupo Popular, en lugar de poñer como voceiro do Grupo Popular, pon como alcalde. Entón, me parece unha transgresión e non me parece normal que vostede utilice as credenciais da alcaldía do CIF P1506900H para asinar estas mocións do seu partido. Me parece que debe vostede aprender a diferenciar o seu papel como alcalde do de voceiro do Grupo Municipal Popular, pero entendo que este exercicio de hixiene democrática lle resulte complicado na súa concepción autoritaria da política. E despois, indo ao contido desta moción, pois eu vou votar en contra porque, pois xa que estamos, eu tamén tiro de argumentario partido, eu tamén o teño. Como é de sobra coñecido, o BNG defende que Galiza teña as plenas competencias en relación co litoral, a costa e o mar, en materia de ordenación e de xestión do litoral e moitos outros ámbitos, salvamento marítimo e loita contra a contaminación mariña, inspección pesqueira, titulacións náutico-pesqueras, seguridade a bordo das embarcacións, centros de investigación mariña, porque o noso mar non se pode gobernar desde un despacho da Castellana a 600 km de distancia e desde unha visión uniformadora, meseteira e mediterránea. Galiza ten, segundo as denominacións marítimo-terrestres, 2.555 km de costa, 1.659 costa continental, 432 illas e 464 marismas. O mar é parte esencial da vida das galegas e os galegos. É parte da nosa identidade, historia, patrimonio, costumes, relacións humanas. É unha grande reserva da biodiversidade. É unha fonte de recursos económicos e emprego. Galiza é unha grande potencia pesqueira e unha comunidade altamente dependente do mar. A actividade productiva e da cadea mar-industria factura 8.800 millóns de euros ao ano, o que supón case o 5% do PIB, converténdose no cuarto sector máis importante da economía galega por volumen de negocio. En termos de emprego, o mar xera máis de 50% do emprego marítimo pesqueiro do Estado e o 10% da Unión Europea. Galiza sitúase como a 10ª exportadora mundial de produtos pesqueiros
por diante de países como Xapón ou Islandia. Galiza ten recollido no Estatuto a competencia de ordenación do territorio e do litoral. Existe un informe do Consello Consultivo que avala as competencias autonómicas sobre o litoral, tanto de ordenación como de xestión. E os efectos do recurso diante do Constitucional, en realidade, o recurso diante do Constitucional suspende a lei de aplicación, mais esta suspensión é relativa. Primeiro, porque as competencias de ordenación pódense seguir exercendo. Xa existe un plan de ordenación do litoral en vigor e moitos dos plans previstos na lei pódense desenvolver ao abeiro da Lei da Ordenación do Territorio. As competencias de xestión do dominio público marítimo terrestre non esquezamos que o verdadeiro cabalo de batalla desta lei xa estaban suspendidas de facto, como dixemos e repetimos desde o BNG desde o comenzo da tramitación da norma. A Lei Galega do Litoral, sen a transferencia dos medios de xestión do dominio público marítimo terrestre, é papel mollado. De feito, a lei inclúe unha disposición derradeira quinta de entrada en vigor que di: esta lei entrará en vigor aos 20 días naturais da súa publicación no Diario Oficial de Galicia. Agás o establecido no artigo 48.1 respecto do exercicio das competencias autonómicas para o outorgamento das autorizacións e das concesións do dominio público marítimo terrestre, do que a entrada en vigor queda supeditada á publicación do Real Decreto de Traspasos de Funcións e Servicios da Administración Xeral do Estado e Comunidade Autónoma de Galicia. O que ocorre é que a Xunta puxo o carro diante dos bois e agora queda en evidencia. A que viña tanta presa na tramitación e aprobación da Lei do Litoral? Unha vez que o proxecto de lei entrou no Parlamento, o Grupo Parlamentario Popular solicitou a tramitación polo procedemento de urxencia do proxecto de Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral, segundo disposto no artigo 98 do Regulamento do Parlamento. Entendemos que esta tramitación urxente non estaba justificada e que unha norma desta transcendencia debería ser obxecto dunha tramitación ordinaria e coas máximas garantías para o debate e a participación. Ademais, para facilitar a tramitación exprés, a Xunta non solicitou dictamen do Consello Económico e Social, o que deu lugar a unha protesta e queixa formal deste organismo estatutario. A Comisión Permanente do Consello Económico e Social acordou por unanimidade mostrar o seu malestar pola remisión ao Parlamento do proxecto de Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral sen solicitar previamente o dictamen deste órgano. A totalidade das organizacións, entidades e asociacións que compoñen o Consello Económico e Social amosaron a desconformidade coa decisión do Goberno galego, que priva a esta institución da oportunidade de ditaminar un texto legal que ten como obxectivo acadar o pleno equilibrio entre a protección da natureza e a continuidade da actividade socioeconómica que se desenvolve de forma sostible nesta parte do territorio. En definitiva, señor alcalde, procedeu o Partido Popular a levar a cabo esta norma sen consenso social e sen diálogo coa sociedade. Por que realmente a Xunta do PP fixo isto? Porque non quería a transferencia. A Xunta quería un conflito e o Goberno central mordeu o anzol. Con esta lei, a Xunta non quería as competencias, quería unha lea, unha liorta, e xa a ten. Cal é o papel e o balance do PP en materia de transferencia e ampliación de autogoberno? Desde o BNG temos que denunciar a absoluta falta de credibilidade do PP en materia de transferencia de competencias. O PP ten antecedentes e non son precisamente favorables. A Xunta do PP leva desde 2009 sen conseguir ninguna competencia. Ao PP non lle preocupou este tema até que se abriu o debate sobre a permanencia de ENCE na ría de Pontevedra e até o debate da Lei do Cambio Climático e o famoso artigo 20. Frente ao partidismo e a confrontación que pretende o Partido Popular, o BNG ofrece unha vía de salida.
Para o BNG, fronte a posicións partidistas na que están enrocadas PP e PSOE, a prioridade debe ser a defensa dos intereses de Galiza, do noso mar e da nosa costa. Fronte á vía morta na que entramos e a parálise da lei, na práctica, como dixemos, o núcleo duro xa estaba anteriormente en suspenso, o BNG propón unha vía de saída. O BNG volveu presentar no Parlamento galego a proposición de lei de traspaso dos medios de xestión do dominio público marítimo terrestre. Unha vía que foi debatida no mes de xuño de 2023 e vetada polo Partido Popular. A proposta do BNG inclúe o traspaso de 4 facultades. A primeira xira arredor dos plans territoriais de ordenación e uso do litoral, do mar e das praias. A segunda, sobre a xestión do uso e ocupación do dominio público marítimo terrestre, nomeadamente o outorgamento de autorizacións e concesións de actividades que requiran a captación da auga do mar e o acceso á lámina de agua. A terceira, pon no centro a regulación e xestión do réxime económico financiero e do dominio público marítimo terrestre. Finalmente, a cuarta aborda a autorización e execución da infraestructura na zona litoral. Pediremos de novo o apoio a todos os grupos parlamentares para, desde a unanimidade, poder conseguir o traspaso desta competencia esencial para mellorar a ordenación e a xestión do noso litoral e o noso mar. O meu voto vai ser en contra. Bueno, a min sorpréndeme os argumentos mostrados tanto pola portavoz do Bloque como do PSOE. Primeiro porque esta lei votouse no Parlamento de Galicia e, se mal non recordo, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista estivéronse, non votaron en contra. Chámame a atención que agora neste momento, pois, por exemplo, o Bloque Nacionalista vote en contra do que votaron os seus propios parlamentarios dentro do Parlamento de Galicia. Para min é un sinsentido. Despois, con respecto do manifestado polo señor García Carballido, eu pareceme lamentable que nos recorde o acordo de Besteiro con Ana Pontón. E ainda nos poña por encima, nos vote que o éxito da AP9. Pa Costa da Morte non ven nada. 0 euros. O Bloque e o PSOE son partícipes deso. Pa Ponteceso, pa Concello, pa Costa da Morte, pa Bergantiños ven 0 euros. Non nos voten cara a AP9. Os veciños de Ponteceso normalmente non collemos a AP9. Non fixeron nada co peaxe de Carballo a Coruña. É vergonzoso que nos voten cara o da AP9. Non teño nada máis que dicir. Nos, por respecto a estas mocións, como xa falamos co alcalde cando estuvamos reunidos polo Pleno, entendemos estas mocións e algunha outra máis, mocións de partido, mocións que veñen mandadas desde arriba. Nós votamos a urxencia porque, como quedamos de acordo, queremos que sí que así se debatiran, pero entendemos que bueno, que, como decía Pose Verdes, que é casi tontería que nós poidamos debatir aquí nada sobre unha cousa e sobre outra. Tanto nas mocións do PP como a do PSOE consideramos que neste momento debíamos de estar moi ben servidos, moi ben os gallegos, non debíamos de ter problema ningún, porque neste caso no Concello de Ponteceso, en coalición, connosco aí está o Partido Popular, que é quen manda na Xunta, por aí non debíamos de ter problema ningún, e agora espero tamén, xa que sacan a mención ese acordo que firmaron PSOE, PSDG e Bloque, que o que fagan sea mirar por Galicia, que é o que menos terían que facer. E considero que xa non o están facendo cando, en parte dese acordo, para facer presidente a Pedro Sánchez, xa hai comunidades que sí van levar todas esas competencias. Hai comunidades como a catalana, a vasca, que van quedar por riba de nós. Espero que ustedes non o permitan, nin uns nin outros. Polo de pronto, o que queríamos dicir, consideramos que son mocións que non vamos facer nada ca votación delas,
pero recordándolle a uns e a outros a responsabilidade que teñen uns agora na Xunta e os outros acaban de nombrar ese acordo que acaban de firmar para o Goberno Central. Espero que nos veña ben, e no seu caso, que nos veña ben ao Concello de Ponteceso, que é do que nós tratamos e do que nós falamos. Ben, brevemente, porque xa escuxemos os motivos do voto contrario do PSOE a esta proposta, nós falamos de negociar, de influir, de dialogar co Goberno Central, como explicou a portavoz do BNG. Houve ocasión no Parlamento de facelo ben e non se fixo. Empezamos o pleno cun minuto de silencio polas vítimas da violencia de xénero, non violencia doméstica, senón violencia de xénero. Ben, pois no acordo entre Besteiro e Ana Pontón inclúe a creación de 5 novos xulgados de violencia de xénero en Galicia. Eu creo que iso é loitar contra a violencia de xénero. Alén de minutos de silencio e de outras manifestacións que tamén axudan para concienciar, pero aí está nese acordo. Entón eu poñía o exemplo, igual que lle poñía o da AP9, e, bueno, o portavoz de Adiante decirlle, que vexo que se indignaba bastante, a A55 é unha autovía galega. O acordo de Besteiro e de Ana Pontón non poden establecer bonificacións nin quitar as peaxes dunha autovía galega porque é da Xunta. Fixeron na AP9 e na autovía Santiago-Ourense porque son autovías estatais. E aí foi onde o diálogo, que é o que defendimos, nos puxemos ese exemplo porque conseguiron máis nesa reunión para Galicia e, bueno, relativamente tamén é positivo para Ponteceso, porque as empresas de Ponteceso, se aspiran a exportar e aspiran a traballar fora no sur de Galicia, pois tamén teñen que usar a AP9. Verdade? Entón, todo que sexan melloras, como dos 5 novos xulgados de violencia, pois son positivos. Nós imos votar en contra, porque creemos que é unha moción enviada desde o PPDG ao Concello, pero non cun ánimo favorable, sino cun ánimo de confrontar co Goberno Central. E creemos que esa confrontación está sendo negativa para Galicia. Estamos pagando a factura da confrontación, cando podíamos estar beneficiándonos do diálogo, en vez de pagar a factura da confrontación. Ben, procedemos a súa votación. Eso. Por lo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locales para elevar ao pleno a proposta de acordo de moción que trae nesta causa. Vou ir directamente aos acordos. Primeiro, manifestar a nosa firme adhesión á Constitución, ao ser o pacto... Se vai votar a urxencia, igual se pode votar antes da lectura, porque como que irades. Teremos tempo de ler todos previamente. Vale, como que irades. Ben, pois votamos primeiro a urxencia. Vamos directo a urxencia e así o faremos nas sucesivas. Ben, votos a favor da urxencia. Votos en contra. Abstencións. Ben, vou directamente a parte dos acordos. Manifestar a nosa firme adhesión á Constitución Española de 1978 a ser o pacto que nos dimos todos fruto dun acordo e do entendimento e non da imposición.
íntegra, sin excluir, non divide, sino que une os españoles en torno a un proxecto común. A Constitución sigue hoxe plenamente vixente e a que nos mantén viva na unidade de España. A monarquía parlamentaria, a separación de poderes executivo, legislativo e judicial, e proclama a liberdade, xusticia, igualdade e pluralismo no noso país. Segundo, manifestamos que España é unha democracia forte, plural, con principios e que dispón de resortes para poder contrastar aqueles que queiran debilitala. Terceiro, nos sumamos á denuncia de todas as asociacións de xueces, dos xuíces decanos, da Presidencia da Audiencia Provincial e do propio Consello General do Poder Judicial, que censuran o riesgo de quiebra da separación de poderes que se desprende do acordo cos nacionalistas cataláns. Opoñémonos á referencia á judicialización da política e as súas consecuencias porque veñen a negar a España e o seu Estado de Dereito. Cuarto, expresar o noso firme rechazo á concesión de privilexios económicos e fiscales a calquer comunidade autónoma, xa que rompe a igualdade e solidaridade en todos os españoles. Quinto, manifestar a nosa repulsa a calquer lei de amnistía. Ben, procedemos á súa votación. Votos a favor da urxencia? Perdón, Xosé Manuel. Sí, Xosé Manuel. Ben, como xa dixe na moción anterior, en todas estas mocións, digamos, políticas, pero políticas das grandes, voume abster, e non quere dicir que non teña, digamos, un criterio sobre calquera delas, pero creo que non é o momento, nin o lugar, nin a situación para votar por estas cuestións. Agradecerlle que traducira en vivo e en directo a moción, porque a moción vexo que está en castelán. A próxima vez, por favor. E repito, non teño nada contra o castelán, pero sempre se falou en galego no pleno, dende que eu estou, polo menos, e sempre se escribiu en galego, polo tanto, non sei a que ven unha moción, parece que ven Génova 13, pero Génova 13 pura. Casi da Puerta del Sol. Eu volvo a fealle o feito de que asine estas mocións como el alcalde. Lembrolle que estas mocións presentas vostede como voceiro do Partido Popular e non como alcalde, e que non debería facer uso desta maneira e instrumentalizar partidistamente o seu cargo. Despois, como dicía o concelleiro Pose Verdes, é importante lembrarlle o seu deber de uso e defensa do galego como alcalde do Concello de Ponteceso. Pareceme sen xeito e indigno que presente vostede estas dúas mocións sen tomar nin a molestia de as traducir ao galego. Demostra así dúas cosas: o seu nulo compromiso coa nosa seña de identidade principal como galegas e galegos, a nosa lingua, cousa que, por outra banda, xa ven demostrando deixándose en competencias nesta mateira a ninguna concellería do seu goberno. E logo que está aquí para facer seguidismo de Madrid, para deixarse instrumentalizar polo señor Feixóo e polo seu berrunche infantil ante o resultado das eleccións do 23 de xullo. En concreto, esta da defensa da Constitución é unha moción tipo que lle pasan de Madrid e que na maioría dos concellos nin se molestaron en modificar e adaptar os textos. Vese aquí perfectamente no que hai un punto no que di: por todo lo expuesto, elevamos a la corporación del Ayuntamiento / Diputación / Cabildo / Consell Insular. Non se molestaron nin en revisar de que pusera Concello. Non teñen nin o mínimo interese de traballo para traducila, entregáronola en castelán. E logo, sobre o seu contido, sobre os acordos, no primeiro punto, falan vostedes da súa suposta adhesión á Constitución española, que se adhiren cando lles interesa. Ao Partido Popular ás veces interésalle e a veces non. Cando teñen que cumprila, como é a obrigatoria renovación do goberno das xuizas e os xuíces, do Consello do Poder Judicial, que leva sen renovar 5 anos, aí xa non interesa adherirse á Constitución. Porque nese órgano de goberno son maioría os xuíces afíns a vostedes, demostrando unha vez máis a súa concepción autoritaria da política. Defender a Constitución non ten nada que ver coa intencionalidade desta moción,
que non é outra que atacar o pacto de goberno que conformou unha maioría parlamentaria alternativa ao Partido Popular. E isto é o que lles proe. Este pacto de goberno e esa maioría parlamentaria é perfectamente acorde co ordenamento xurídico actual. Este pleno non pode dicir o contrario. Tampouco podemos dicir nada sobre unha iniciativa legislativa como é a Lei de Amnistía, absolutamente lexítima e totalmente constitucional. O BNG votou en contra no referendo da Constitucional. Aínda así, acatamos a orde legal vixente e tense demostrado na toma de posesión desta concelleira nesta corporación. Din no segundo punto da súa proposta de acordo que España é unha democracia fuerte e plural. Pois se é así, se España é unha democracia fuerte e plural, admitan vostede a pluralidade e non digan que se vai romper. Iso sería unha contradición co dicir que España é unha democracia forte e plural. Roberto Andrade. Adiante por Ponteceso, respecta esta moción presentada polo Grupo Político Partido Popular, pero lamenta que o Partido Popular traslada á vida municipal un pronunciamento sobre unha cuestión que xa está garantizada polo noso ordenamento constitucional, como recollen os seguintes artigos da Constitución española, que reproduzo a continuación por se algún membro deste pleno aínda descoñece. Artigo 8.1 da Constitución. As Forzas Armadas, constituídas polo Exército de Terra, a Armada e o Exército do Aire, teñen como misión garantir a soberanía e a independencia de España, defender a súa integridade territorial e ordenamento constitucional. Artigo 14. Os españois son iguais ante a lei, sen que poida prevalecer discriminación ninguna por razón de nacemento, raza, sexo, religión, opinión ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. Artigo 53.2. Calquera cidadán poderá reclamar a tutela das liberdades e dereitos recoñecidos no artigo 14 e a sección primeira do capítulo 2 ante os tribunais ordinarios por un procedimento baseado nos principios de preferencia e sumariedade, e se for menester a través do recurso de amparo perante o Tribunal Constitucional. Os plenos dos concellos non teñen que defender a Constitución española, nin a igualdade dos españois e o respeto ao Estado de Dereito. Xa está establecido pola nosa Constitución quen son os encargados disto, é dicir, o Exército, os tribunais ordinarios e, se for menester, o Tribunal Constitucional. Adiante por Ponteceso non vai entrar neste xogo político que pertence a outras instancias da política, como é o Congreso, polo que nesta cuestión imos absternos, xa que non somos competentes e non afecta de forma directa ao Concello ni aos veciños de Ponteceso. Moitas gracias. Ben. Juan Ramón Dourado. Ramón. Nada, como na anterior moción, nos consideramos que son mocións de partido, queda demostrado incluso nas contestacións que son mocións de partido, porque dependendo de como vai das contestacións xa vemos. Nos non estamos a favor para nada da amnistía, porque consideramos que non debía de haber en España delincuentes de unha maneira nin de outra, aquel que dilín que somos conscientes de que debía de pagar e agora parece ser que non, se pode mirar o que é un delito ou non. Consideramos que non somos quen nos de delucidar se iso está ben ou non, esperamos que quen non teña que así decir que o diga, pero non volvemos ao mismo, non vamos a entrar nos debates desas mocións que veñan mandadas desde os partidos desde arriba. Xosé Lois, ten uso da palabra. Ben, eu creo que, tal como se dixo aquí polos diferentes grupos, é unha moción que ten un tinte moi partidista marcado dese pataleo que ten o Partido Popular a nivel de Estado por estar na oposición. A ver, aquí houve unha transición en Ponteceso, o partido do goberno pasou á oposición e non houve ningún pataleo. Eu creo que a democracia é así, hai unha maioría parlamentaria que optou por un goberno, por a continuidade do goberno de PSOE Sumar, e hai que aceptar o que votan as urnas, non? Igual que se aceptou en Ponteceso, igual que se aceptarán nas próximas eleccións autonómicas, que van a ser no primeiro semestre de 2024, pois o resultado que haxa, aceptarémoslo. E, bueno, cando falan de inconstitucionalidade, pois mire, o que ten que decir se unha lei é constitucional é o Tribunal Constitucional.
Eu quero lle lembrar que o Partido Popular, a última vez que foi ao Tribunal Constitucional, foi para recurrir o imposto ás grandes fortunas. Fíxese vostede a preocupación do Partido Popular. Se os pobriños que teñen máis de 3 millóns de euros de patrimonio teñen que pagar imposto de patrimonio. Esa era a gran preocupación do Goberno de Galicia. Afortunadamente, levaron os fuciños e, efectivamente, ese imposto ás grandes fortunas é constitucional. E gracias a ese imposto ás grandes fortunas, a xente privilegiada en rendas de Galicia pois vai a contribuir o que ten que contribuir e os cartos, se se fan as cousas ben, poden quedar en Galicia para pagar a sanidade, para pagar a educación ou a dependencia. Pero fíxese vostede a preocupación que ten o Partido Popular pola Constitución. Entón, eu creo que, por non estendernos máis, xa son as 9 da noite, levamos hora e media de pleno, simplemente nos imos votar en contra desto. Moi ben. Procedemos á súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Hai un empate. Decidís con voto de calidad. Ben, última moción do Partido Popular e pois facemos ese receso, se vos parece ben. Sí. Ben, pois moción non resolutiva contra a tramitación dunha lei de amnistía que presenta o Grupo Popular no Ayuntamiento de Ponteceso, conforme ao previsto no Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais para levar ao Pleno a proposta, acuerdo, moción que trae a seguinte causa. Paso directamente a proposta de acordos, rechazar calquer tipo de amnistía ou indulto generalizado para calquer tipo ou grupo de cidadanos, calquera que sexa o seu delito. Considerar que a lei é a expresión da voluntad popular, tal como se establece no preámbulo da Constitución, e compromete a todos os poderes para o seu cumprimento. Animar aos partidos maioritarios a buscar acordos de Estado que eviten que a sociedade española se vexa sometida a condicións ilegales por partidos independentistas. Dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, Vicepresidencia Primeira, Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital. A Vicepresidencia Segunda, Ministerio de Traballo, Economía Social, Ministerio de Política Territorial e os portavoces parlamentarios no Congreso, Senado, así como no Goberno e na FEMAP. Xosé Manuel, primeiro, votamos a súa urxencia. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, Xosé Manuel, ten uso da palabra. Fátima. Bueno, una vez máis, reitérolle, pídolle, por favor, encarecidamente, que nas seguintes ocasións que se absteña de usar as credenciais de alcaldía para asinar cousas en nome do Partido Popular, por favor. Repítolle tamén que debería vostede ser abanderado do galego e ter presentado esta moción en galego, polo menos tomar a molestia de traducila. Adoitaba dicir vostede que vostede non era do Partido Popular, que vostede só estaba en política polo seu pobo e que non viña a facer espectáculos no pleno nin xerar bronca. Creo que dicía vostede que aquí non se había que facer circo, coido que dicía, ou algo así. E logo, que pasou? Que pretende vostede traendo estas mocións ao pleno de Ponteceso? Ninguna outra cousa que abondar na desafección política social e na polarización e crispación social. E iso é o que entende vostede polo papel dun alcalde? Abandona vostede esa diferenciación que pretendía e deixase levar vostede pola voráxine da falsedade, da terxiversación de argumentos, dos inventos e das mentiras, como o PP galego. Sabe por qué? Porque ao PP galego é moito máis fácil falar de Cataluña, porque mentras que falamos do que poida pasar en Cataluña, non se debate sobre a nefasta situación da sanidade, as listas de espera, a súa privatización, non ten que debater sobre a privatización dos cuidados a terceira idade ou por que non se construiu ninguna residencia en 14 anos. Para vostede, é máis cómodo falar de Cataluña que aclarar o estado do contrato do SAF aquí en Ponteceso,
defender Ponteceso ante os orzamentos da Xunta para o 2024. No canto diso, acolle ao señor Trenor para confundir a falta de investimentos coas axudas acadadas polos empresarios locais que non teñen nada que ver coas inversións no noso municipio. Ou mesmo, elles máis doado falar de Cataluña que dar a cara ante a comunidade educativa esta mesma mañán. Onde estaban vostedes? Por último, é importante dicirlle que deberían ter máis memoria. O PP si defendeu no seu día a amnistía. En concreto, no ano 2012, durante o goberno de Rajoy, co ministro Montoro á cabeza, promoveron unha amnistía fiscal. Esa sí que lle gusta a vostedes, as que axudan aos ricos. Pretendían que as persoas con rendas ou ingresos non declarados nos anos 2008, 2009 e 2010 regularizasen a súa situación, o que permitiría blanquear a súa situación. Supuña un absoluto privilexio fiscal para as persoas defraudadoras e, de feito, xa se demostrou a quen beneficiaría, a políticos e empresarios implicados nas principais tramas de corrupción do Estado. Esas son as amnistías que lle gustan ao Partido Popular, os que limpan a corrupción. E nada máis que engadir. Ben, ten uso da palabra Roberto Andrade. A Quenda por Ponteceso respecta esta moción presentada polo Partido Popular, pero lamenta que se traslade á vida municipal un debate que está dividindo a sociedade española en líneas ideolóxicas e territoriais. Adiante por Ponteceso non vai entrar neste xogo político, que pertence a outras instancias da política, como é o Congreso, polo que en esta cuestión imos absternos, xa que a mesma non afecta de forma directa ao Concello ni aos veciños de Ponteceso. Moitas gracias. Juan Torrado. Xosé Lois. Ben, abondando no que comentaron aquí os concelleiros que me precederon, creo que non nos vimos estender sobre este motivo. Tan só dicir que cando un presidente do goberno optou polos indultos en Cataluña, pois fixo para calmar a sociedade. Vale, viñamos do ano 2017 de unhas imaxes bochornosas de moitísimos incidentes nas rúas, nos colexos, e fomos noticia internacionalmente por moitas malas cousas. Marcharon miles de empresas de Cataluña e houve un pánico e a xente deixou de ir a Cataluña e deixou de vir a España a pasar as vacacións, non? E foi moi negativo para España e para a nosa imaxe e para a nosa economía. Pois o goberno PSOE-Sumar optou polos indultos, optou polo diálogo, por calmar a situación, e, bueno, eu creo que este verán, eu mirei os datos onte, 20 millóns de turistas viñeron a Cataluña no verán, vale? Beneficialles a eles, pero tamén, indirectamente, todos esos ingresos que deixa o turismo en España nos beneficia a todos, vale? Porque todos nos beneficiamos desos ingresos. Eu creo que a paz sempre é mellor que a guerra. Vale, o diálogo, a calma, sempre é moito mellor que non volver atrás. Entonces, eu creo que esta moción non a podemos apoiar. Nos vamos a seguir optando polo diálogo, pola calma, pola negociación e por achegar posturas cos que son diferentes. Cos que somos iguais é moi fácil estar de acordo. Agora trátase de dialogar cos que son diferentes, dos que pensan diferente, para chegar a algún punto en común sin romper todo e sin declaracións unilaterais de independencia, porque é que parece que agora que, digamos que o PSOE-Sumar están en contra da unidade de España. A ver, a quen lle presentaron dúas declaracións de independencia foi o Partido Popular. Primeiro o presidente Mas e despois o presidente Puigdemont. Non foron ao PSOE quen lle presentaron esas declaracións de independencia. Entón, eu creo que algo se fixo mal na etapa anterior a que Pedro Sánchez fora presidente do goberno. Desde que Pedro Sánchez é presidente, todo o mundo está de acordo en que a situación mellorou. Hai máis calma, hai máis diálogo, e o turismo funcionou, hai máis calma, as empresas están traballando, están tendo beneficios, hai récord de contratación, 21 millóns de persoas cotizando a Seguridade Social, aprobouse unha reforma laboral
e hai moita máis xente con emprego fijo, entonces eso beneficia a economía, que haxa paz. Si volvemos atrás, hai guerra. Por eso en Cataluña, nas últimas eleccións, aumentou, por exemplo, o Partido Socialista un 16% os votos. 1 millón de votos máis tuvo o PSOE a nivel de Estado nas últimas eleccións. E por que foi? Porque a xente quería paz, non quería guerra, non quería que o PP e Vox levaran outra vez os tanques a Cataluña, levaran os policías a metelos en barcos e cousas así. Querían ir para adiante, non ir para atrás. Por eso eu creo que esa postura que está levando o Partido Popular eu creo que é negativa para o país. Ben, por responder. Fátima, mira, eu teño 52 anos e levo toda a vida falando en galego, toda a miña vida. Non me veñas dar clases de galego, o sea, falarás mellor que mi o galego, pero levo 52 anos falando galego, que ti non creo que leves 52 anos falando galego. Segundo tema, falas de circo. Eu podría me equivocar ou acertar, pero aquí respetei sempre a todo o mundo. Non vin nunca faltarlle o respeto a nadie, nin ao teu partido, nin a ti. Eu non veño aquí facer un circo. E non me gusta, vale, porque eu tampouco, eu diría, do BNG, que minte. Ti non digas que o PP minte. Di que non compartas a opinión do PP, pero non digas que o PP minte. Vale. Señor Xosé Lois, usted fala de calmar. Usted tuvo 8 anos gobernando en Ponteceso, Se algo non houve en Ponteceso en 8 anos foi calma. Quere que lle nombre unhas cuantas cousas que pasaron en Ponteceso nos últimos 8 anos? Cando gobernaban vostedes? Ben, procedemos á votación desta moción. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Empate. Decides co voto de calidad. Ben, procedemos a un receso de 5 minutos e volvemos. Ben, agora chegan as mocións do Partido Socialista. Xosé Lois ten 5 mocións, ten que elixir cales 3 quere presentar das 5. Ten 5. Ten que dicir aquí cales quere presentar. A ver, sendo o partido mayoritario nas últimas eleccións, tendo 4 concelleiros, pois eu creo que deberían permitirnos lelas, pero bueno. Xosé. Entonces vou ler as 3 últimas mocións. As 3 últimas. Ben, cando queira, por favor. Ben, moción 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Moi ben, como levamos xa bastante tempo de pleno, se mo permiten, vou suprimir o que é a parte expositiva e vou ler solo a parte dos acordos. Ben, o acordo di: ratificar o compromiso deste Concello coa erradicación e prevención da violencia machista en todas as súas expresións, adherindo o noso Concello ao sistema de coordinación Biogen. 2. Apoiar as iniciativas de sensibilización e educación en igualdade e prevención da violencia machista e, en particular, da violencia sexual, poñendo unha atención especial na infancia, adolescencia e mocidade. 3. Ampliar a difusión dos recursos existentes para atender casos de violencia contra as mulleres entre a poboación en xeral, as familias e os equipos de profesionais. 4. Contribuir de xeito activo á implementación do contido do Pacto de Estado contra a violencia de xénero. 5. Colaborar co tecido asociativo que traballa pola igualdade e a loita contra a violencia machista. 6. Promover programas de educación afectivo-sexual e de resolución de conflitos en colaboración cos centros educativos do municipio de Ponteceso. Instar ao Goberno de España a garantir o cumprimento da aplicación de sistemas efectivos de verificación da maioría de idade nas plataformas e páxinas web con contidos pornográficos, poñendo os medios suficientes e adoptando os mecanismos necesarios. 2.
Establecer por lei que todos os dispositivos con conexión a Internet que se poñan á venda en España conten cun control parental ou marental de maneira predeterminado e instar a Xunta de Galicia a realizar un estudo sobre o acceso, consumo e implicacións da pornografía online en Galicia. 2. Dar cumprimento ao artigo 7 da Lei Orgánica de Garantía Integral da Liberdade Sexual en materia de educación afectivo-sexual e do uso axeitado das novas tecnoloxías para avanzar na erradicación da violencia sexual, incluindo información sobre os riscos da pornografía en contornas digitais, sexting, grooming, ciberacoso, etc. 3. Elaborar, antes de que remate o actual período de sesións, unha guía con material informativo actualizado en materia de sexualidade que recolla recursos dirixidos ás familias. 4. Elaborar unha campaña de gran alcance dirixida á mocidade sobre o perigo do consumo de contidos digitais pornográficos baseados na violencia sexual contra as mulleres. A campaña realizada para a súa difusión en todos os soportes enviarase a todos os centros educativos galegos e aos concellos e estará dispoñible para calquera organización que a solicite. E 5. Dar cumprimento ás medidas recollidas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, en particular e de xeito urxente a medida 135 do Pacto de Estado, establecendo unidades de valoración integral forense con persoal suficiente en todo o territorio galego. Moi ben, votamos a urxencia da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben. Xosé Manuel Pose, ten uso da palabra. Dixen que me iba a abster en todas, pero en esta non me podo abster, por suposto. Pero de todos os xeitos vese, precisamente, acaba de ler unha das cousas que mandar a todos os concellos galegos, é dicir, estamos facendo unha proposta dun concello de Ponteceso de 5.000 habitantes que chegalle ben co que ten aquí, como ter que nós mandar aos concellos galegos toda unha serie de información, fala de instar ao goberno central, quen somos nós para instar ao goberno central. É dicir, hai que facer, eu entendo que hai que facer as propostas que saben de onde está un, e inda que, por suposto, hai que votar que sí, pero, a ver, vamos a centrémonos, volvo a repetir o das outras veces. Estamos onde estamos, somos os que somos, e non podemos nós descubrir agora América, porque hai 400 e pico anos, que sí, ou 500, non me acordo. Fátima, ten uso da palabra vostede. Eu vou a dicir que estou plenamente de acordo coa proposta, que me parece unha proposta moi completa para o día do 25, en base ao día do 25 de novembro da eliminación contra a violencia das mulleres. Eliminación da violencia contra as mulleres, sí. O que me parece unha pena é que este pleno non se tivera adiantado a semana pasada, como pedira. Apágate o micro, porfa, José Manuel, que se non... Grazas. Como pedira no pleno anterior, porque o seu era falar disto antes do 25 de novembro, pero, bueno, é unha oportunidade que lle dá o PSOE para que o PP levante a man e diga que está conforme, aínda que sabemos que as políticas que está levando e mesmo que teñen no seu goberno a unha muller cobrando menos que un home polo desempeño similar dun posto similar, isto xa é unha violencia contra as mulleres e violencia económica contra as mulleres. Entonces, bueno, votarán vostedes a favor, pero a realidade é que non teñen un compromiso firme con esta loita. Compartimos, lóxicamente, a moción presentada polo Partido Socialista. Alégrame, sobre todo, o apartado primeiro, que a solicitud de que o noso Concello se poda adherir ao sistema de coordinación Biogen. Pareceme de trascendental para as mulleres vítimas da violencia de género. Por iso votaremos a favor, lóxicamente, por esta moción.
Por alusións. Eu, por contra de vostede, que se sinte atacado cada vez que se ataca o seu partido, eu, cando se ataca o meu partido, entendo que se ataca as persoas que estaban nese momento, eu non me sinto atacada por isto que vostede dixo. Tamén habería que revisar de que ano está vostede falando para contextualizar esta diferencia na sociedade. Se vostede lle parece que agora se xustifique que unha muller cobre menos igual que se podía xustificar hai 25 anos, pois vostede. Eu, se estivera sentada aquí nese momento, tería dito o mesmo que digo agora. Eu podo facer uso da palabra neste momento, non podo retrotraerme ao que pasou aquí hai 8 anos, aínda que sí que estaba aquí hai 8 anos. Podo un minuto nada máis, solo para agradecer o apoio dos concelleiros e concelleiras que van a apoiar esta moción, que de un xeito ou outro eu pediría incluso ao Partido Galego que se movera hacia a aprobación tamén, porque dunha maneira vincula o Concello con que hoxe, o ano que ven, a parte da concentración de feminismo en pé, pois haxa, imagínate, campañas nos colexios para prevenir a violencia machista por parte do Concello, ou outras actividades a maiores, a parte da adhesión a Biogen, que é esencial para coordinar as forzas e corpos de seguridade policial, pois, de alguma maneira, a aprobación desta moción vincula ao Concello tamén. Vincúlanos e oblíganos a facer máis actividades de prevención da violencia. Entonces, bueno, agradecer os concelleiros que van a votar a favor e pedirlle ao Partido Galego pois, que neste caso que tamén que se mova a favor do apoio, que non sea unha moción do PSOE, sino unha moción en contra da violencia machista. Bueno, estamos vendo todos os días, ainda hoxe horrorizados, non? Outra 54 mulleres asesinadas, incluso nenos. E que eu creo que isto é algo ante o que non podemos permanecer impasibles. E temos que dar todos un paso adiante en contra desta masacre de mulleres que está habendo este ano e que está sendo o peor ano que eu recordo, con 54 asesinadas. Entonces, eu pediríamos a todos e a todas que déramos un paso a favor desto e que votáramos todos a favor. Tiñamos decidido non votar ninguna moción de ningún dos partidos que viñera de arriba. Si vamos cambiar o noso voto, pero que quede claro que hai moi poucos días houve unha concentración na que nós estuvamos presentes, pode dicirlo xente da que estuve aquí presente, non recordo que era usted. Pero si eu. Sí, eu non estou falando de que sí que te vi. Non recordo que non ten nada que ver que eu fale con el, que fale contigo. Quero dicir, o Partido Socialista estuvo representado. Non falei nin do Partido Socialista nin ninguén. Pois gracias polo voto. Moitas gracias. A segunda moción, brevemente, ven a decir que Ponteceso está excluído nos orzamentos da Xunta para 2024. Para que o vindeiro ano non sexa un ano perdido no noso desenvolvemento, é preciso chegar a acordos plenarios e instar a Xunta a que, antes de que remate o período de emendas dos orzamentos autonómicos, se inclúan os seguintes compromisos. 1. Instar a Xunta de Galicia a que emende os seus orzamentos para 2024 para incluir os seguintes investimentos. 300.000 euros para un convenio co Concello de Ponteceso e a Consellería de Presidencia para unha nova base de emerxencias no Parque Empresarial de Tella. 400.000 euros coa Consellería de Infraestructuras e Mobilidade
para mellorar as vías de servicio que hai desde Pazos ata Bugalleira, polas dúas marxes. 800.000 euros para un plan de sendas peonís, por exemplo, completar a senda de Xornes que vai desde Sergude hasta o Quente, que sería a terceira fase, e facer, por fin, a senda desde Guxín ás Forcadas, en Corme, que é unha bella demanda dos veciños e veciñas de Corme e de Corme Aldea. 1.200.000 euros para a mellora do abastecemento en Ponteceso, segundo unha auditoría que fixo o Concello de Ponteceso e que ten presentada a Augas de Galicia, para a mellora do abastecemento, da depuradora de Anllóns, etc. 500.000 euros á Consellería de Cultura, Educación, FP e Universidades para mellorar os centros educativos de Ponteceso. 250.000 euros para un proxecto técnico da Consellería de Sanidade para implantar unha base de ambulancia medicalizada en Ponteceso. 80.000 euros a Portos de Galicia para redactar, polo menos, para empezar, o proxecto básico de un porto mixto en Corme, que haxa plazas de atraque para embarcacións deportivas. 400.000 euros para, polo menos, facer o estudio previo para o desdoblamento da C418 entre Buño e Carballo e mellorar as nosas comunicacións. Procedemos a votar a urxencia. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Ben, para que non digan que é unha moción de partido, neste momento, estou preocupado pola falta de investimentos en Ponteceso nos orzamentos 2024, porque Ponteceso non aparece, pero para que non digan que é unha cousa de partido, eu creo que deberíamos chegar a acordos para, nas administracións que estamos representados, polo menos o BNG, o PSOE e o PP, comprometernos a que vamos a influir nos nosos partidos para que as cousas que haxa pendentes de facer en Ponteceso e dependan dos nosos partidos se voten. É dicir, que esta moción non é unha moción pechada. Si agora, imagínate, o Partido Popular di, pois na Diputación goberna o PSOE malo BNG, pois vos comprometedevos a pedir este investimento, metémolo tamén na moción. Pois na Xunta goberna o PP, en Madrid goberna o PSOE e Sumar. Sumar non está aquí, está o PSOE. Pois comprometedesvos a poñer na moción o investimento que necesita Ponteceso do goberno central. Eu creo que debería ser unha moción, debería ser un acordo de pleno a través dos partidos, non partidistas, senón que todos nos comprometéramos a facer a influencia nos nosos partidos para que Ponteceso non quede parado. Nós estamos preocupados de que vemos na Coruña pois o novo Chuac, a Intermodal, o Porto, o acceso ao Porto Exterior, por tren. É dicir, hai moitísimos proxectos de futuro. Cales proxectos de futuro hai agora en Ponteceso? Como podemos convencer unha empresa de que se instale aquí? De que a xente aposte por comprar unha vivenda aquí e non en Carballo ou en Arteixo? Pois necesitamos proxectos de futuro e para eso hai que ter a unidade do pleno. E, como digo, a unidade alén de partidos. Eu comprométome desde o PSOE e espero que o Bloque tamén faga o mesmo, o que dependa da Diputación ou, no noso caso, do Goberno de España, de, a través deste acordo plenario, conseguir acordos e que salga daqui unha solicitude unánime de que non quedemos parados e de que haxa esas inversións. Fátima, ten o a palabra. Eu estou plenamente de acordo en que é unha vergonza que Ponteceso estea esquecido no proxecto de orzamentos da Xunta para o 2024. Non é que sexa unha vergonza, como dixo alguén aquí esta noite, porque como Ponteceso agora está gobernado polo Partido Popular xa imos servidos e xa teñen que axudarnos, non é por iso que agardáramos que debía estar representado, senón porque, de feito, esta é unha idea caciquil e autoritaria da política que non partillamos con ninguén, isto de que
porque como goberna o mesmo partido aquí que na Xunta, nos teñen que ter en conta. Paréceme vergoñento que teñamos que agardar sempre polas migallas dos amigos do alcalde de turno. Nos consideramos que Ponteceso debería estar recoñecida no proxecto de orzamentos da Xunta por pleno dereito, porque non somos cidadáns de segunda e temos o mesmo dereito a ter os investimentos que precisamos, igual que os teñen en Vigo, en Ourense ou en Ferrol. Pero, desde logo, para todos aqueles que pensaban que tendo un alcalde do Partido Popular teríamos mellor vistos pola Xunta, pois xa poden ver que agora mesmo tan pouco peso temos na política autonómica. Por todo iso, tamén desde o BNG, como dicía o portavoz do PSOE, temos presentadas emendas aos orzamentos da Xunta. Queremos incorporar a esta moción do PSOE as dúas achegas respecto das emendas que nos temos presentadas aos orzamentos da Xunta, como é unha dotación de 1,5 millóns de euros para continuar a dotación de saneamento integral en todas as parroquias, 1 millón de euros para modernizar e cambiar de ubicación a edar de Ponteceso. Tamén unha terceira achega de 150.000 euros para iniciar a construción dun centro de día que permita a atención completa das persoas usuarias coas garantías que merecen. Porque desde o BNG rexeitamos as casas do maior tal como están concebidas pola Xunta de Galicia neste momento, por considerar, en primeiro lugar, que se basean na precariedade laboral das mulleres, creando falsas autónomas, porque supoñen unha carga de traballo excesiva para cada muller que preste o servizo e porque mesmo unha soa persoa teña que facerse cargo de entre 3 e 5 maiores que poden ter grau 1 ou 2 de dependencia representa unha neglixencia na atención aos maiores. Sen dúbida, é unha fórmula fabulosa para as persoas usuarias que poden ter atención preto da súa casa, pero ten unha clara deficiencia presupuestaria para poder garantir unha axeitada atención e de calidade. Esta moción, con todos os respetos, parece absurda, porque o Pleno non ten que acordar isto. O que ten que facer, neste caso, o portavoz do PSOE, é falar cos seus parlamentarios e que les fagan as correspondentes emendas, como creo que acaba de comentarme a voceira do bloque, que así fixo o Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que ese traballo teñen que facer os parlamentarios dos grupos que están representados. Vale. Despois, por outro lado, tamén pareceme indignante que agora se preocupe por estas obras cando durante estes últimos 4 anos non fixo nada, ou polo menos non me consta que se pedirá nada por parte do Partido Socialista con respecto a estas obras. Pode ser que me equivoque. Corríxenme porque levo escasos 5 ou 6 meses na política municipal. Por outro lado, tamén vou facer mención ao fondo do asunto, que é que a Xunta de Galicia, é dicir, o Partido Popular do noso señor alcalde, esquécese dos veciños do Ponteceso, dos orzamentos. Pode estar contento, señor alcalde, un concello gobernado por un alcalde do PP e non consiga amarrar vía orzamentos nada de nada. Por encima, ademais, son decepcionantes e discriminatorios respecto a outros concellos da morte, como son Carballo, Cabana e Malpica, entre outros. Adiante, a pesar do absurdo da moción presentada polo señor García Carballido, como xa expliquei anteriormente, vai votar a favor da moción, xa que, lóxicamente, afecta directamente ao noso concello e aos nosos veciños. Moitas gracias. Sí que se pode ver que nós non facemos anuncios que depois non son realidades. Nós facemos anuncios de realidades. O sea, nós, cando temos as cousas feitas, anunciámolas. Non as anunciamos e despois non chegan a ningún sitio. Eso non o fixemos, ni non vamos a facer mentres que nós estemos no goberno.
Das casas do maior, que vostede fala, o recoñecemento, os únicos que non recoñecen son vostedes, porque fora de Galicia, o proxecto das casas do maior da Xunta de Galicia están recoñecendo, levando premios por toda España. Premios de recoñecemento por toda España. Precariedade laboral, por que non vai á casa do maior do Couto e lle pregunta a Asunción? Vostede foi ou fala de oídas? Eu fui á casa do maior do Couto, senteime con Asunción e pregunteille se estaba contenta na casa do maior. Sabe que me dixo? Que está encantada. Que a súa situación laboral, co seu traballo no seu pobo, cuidando os seus maiores na súa aldea. Vostede foi ali? Ben. Xosé Lois. Moi ben, non dixo o alcalde pois se aceptaba un pouco o meu ofrecemento, non? De sair de aquí cunha unanimidade sobre, digamos, unha axenda de investimentos que lle pedimos ás outras administracións, que o meu obxectivo ao presentar esta moción, por suposto que estas partidas que poñemos aquí foron presentadas polo PSDG no Parlamento. Ademais, si ve no epígrafe veñen xa a que consellería van e todo. Pero a cuestión non é que isto sexa algo pechado. Eu facía o ofrecemento a todos os grupos do Pleno que se saímos daqui, inda que sea con 3 obras, a ver, vamos a elexir 3 obras, unha da Xunta, unha da Diputación, unha do Goberno, pero saímos daqui cunha unanimidade como Pleno, pedindo esas e ata que as consigamos non imos parar. Eu creo que esa unidade vai a ir en favor dos veciños de Ponteceso, máis que se agora nos dedicamos a falar mal das casas do maior ou a falar ben. Mire, eu as casas do maior entendo que as mulleres que traballan aí, que eu creo que son a maioría mulleres, as cooperativistas, entendo que están contentas porque, por exemplo, a alternativa, que vayan traballar a unha residencia de ancianos, pois teñen que traballar polas noites, teñen que traballar os fins de semana, pois eso é polas mañás e de luns a venres, están no seu pobo, ao lado da súa casa, pois nalgúnas cousas están mal, polo que di Fátima, polas condicións laborais, e por outras cousas están mellor, por eso, porque non teñen que traballar de noites, porque non teñen que marchar a Carballo gastando gasoil, co caro que está o desplazamiento, ou a Vimianzo, porque aquí non hai residencias. Entón, por ese lado, ganan. A min o que me enfadou, entre comillas, das casas do maior, é que agora digan que as van a conceder cando no verán rechazaron 3. Se presentaron 3 en Ponteceso, un proxecto moi completo e rechazáronas. E entonces agora van as conceder? Pois que non as rechazaran no verán. Pero bueno, eu non quería que fóramos o terreno partidista. Eu reitérolles o meu ofrecemento. Eu retiro todos os puntos da moción, os PSOE retíraos. Se acordamos 2 ou 3 obras entre todos, que digamos unánimemente imos solicitar á Xunta, a Diputación e ao Goberno Central estas actuacións. E non imos parar hasta que as consigamos. E reitero ese ofrecemento. Ben, Fátima, ten uso da palabra se o... Nada, por alusións, que sí, que eu tamén dixen que a fórmula é fabulosa, é unha fórmula fabulosa para que as persoas maiores estean atendidas preto da súa casa. Pero a día de hoxe, coa dotación orzamentaria que está poñendo a Xunta, queda claramente unha atención pouco axeitada e de baixa calidade, porque mentras que hai unha única persoa para atender a 5 maiores, que se ten que unha incontinencia ten que dar unha ducha, ten que deixar aos outras 4 que poden ter un grado de dependencia 1 ou 2 desatendidas mentras está dando unha ducha. Unha única persoa para atender entre 8 e 5 persoas maiores. Entón, a mí me parece que hai unha dotación orzamentaria insuficiente para unha fórmula fabulosa de coidar as persoas preto da casa. Eu tampouco teño un rechazo absoluto contra esa fórmula, pero agora mesmo ten unha deficiencia presupuestaria manifiesta. Ben, por alusións, Xosé Lois, repítolle o que lle dixo antes. Nós facemos anuncios de realidades. Eu non vou facer un anuncio de algo que non teño conseguido. Vale? Usted, en pre-campaña, fixo anuncio de que tiña conseguido unha casa do maior, cando sabía que os criterios da Xunta naquel momento eran poblacións inferiores a 5.000 habitantes. Usted sabía. Engañou a xente na aldea de Corme prometéndolles unha casa do maior. Engañaron vostedes a xente da aldea de Corme prometendo unha casa do maior cando sabían que nunca iba a haber unha casa do maior na aldea de Corme.
Nós non facemos eso, Non. Nos sentamos ca señor conselleira, invitamos a algún apoio do noso goberno, vale? Que nos acompañou o señor Roberto Andrade, vale? Invitámoslo a participar, e o señor Roberto Andrade testigo como a min do que nos dixo a señora conselleira. Vale? Creo que a min, ao Xosé Manuel Mato e aos meus compañeiros nunca nos van a encontrar para luchar por Ponteceso. En contra, nunca nos van a luchar, todo en contra de Ponteceso, nunca. Totalmente a favor. Usted quer un compromiso de que nos sentamos a falar cando usted queira. Xa lle dixo 20 veces. Hoxe chamoume a un lado, quixo falar comigo, avisoume pola mañán, dixolle a hora que quixera, que sabe ben que me sento a falar. Están todos convidados a falar cando queiran. Pero eu creo que, deberíamos de ser un pouco máis serios con estas cousas, porque usted aquí está pedindo 3.930.000 euros. 3.930.000 euros, Usted mismo pon. Ben, procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Ben, foi aprobada a moción do Partido Socialista. Ben, ten o turno para ler a súa moción. Quedaría unha soa. Fixo as... Queda unha, sí. A dos servicios sociais. Perdón. Vale, brevemente. Ten vostede razón. Gracias, brevemente. Ponteceso é a principal sede dos servicios do Arco Bergantiñá que representan Malpica, Ponteceso, Cabana e Laxe. Especialmente isto é así nos servicios sociais. O noso PAC dá servicio a Cabana e a Ponteceso. O Centro de Ensino Secundario IES Eduardo Pondal de Ponteceso é o único de Bergantiños que imparte as ensinanzas sociosanitarias. A importancia do comercio local de Ponteceso reforza esta oferta de servizos sociosanitarios, con 3 farmacias e unha parafarmacia, e moi pronto, se cadra, tamén imos ter unha ortopedia. Na nosa bisbarra non hai unha residencia pública. A Deputación da Coruña iniciou un procedemento para a construción de residencias públicas en 3 concellos, Rianxo, Ordes e As Pontes. Ponteceso non conta con terreos para ofrecer á Diputación para unha residencia de maiores. O noso concello é o mellor situado, debido ás fortalezas que enumeramos antes. A día de hoxe, un doente en estado crítico é trasladado na ambulancia de servicio vital básico, con sede en Ponteceso, si é que está disponible, e é cambiado de ambulancia a unha de servicio vital avanzado no aparcamento dun restaurante de Carballo, ou peor aínda, na peaxe da Laracha, vulnerando as máis mínimas garantías sanitarias. Pola nosa distancia aos centros hospitalarios de Coruña e de Cee, as nosas ambulancias son as que máis kilómetros fan todos os anos, aparte de que quedamos sin médico, cando vai o médico á Coruña. Non podemos agardar a que haxa unha morte para tomar cartas no asunto. Compre tamén abordar o retraso na atención domiciliaria a través do Servicio de Axuda no Fogar, para atender as persoas en listaxe de agarda, e pedirlle á Xunta que incremente a subvención do custe por hora, tal e como lle ven reclamando a Federación Galega de Municipios e Provincias, trasladando ese aumento á mellora das condicións laborais do persoal do servizo. Polo anteriormente exposto, o Grupo Socialista do Concello de Ponteceso presenta para a súa aprobación os seguintes acordos. 1. Dotar ao Concello de Ponteceso dun solo edificable suficiente para propoñerlle á Diputación e á Xunta a creación dunha residencia pública en Ponteceso. 2. Ratificar o acordo plenario da legislatura anterior para solicitar á Xunta que se dote a Ponteceso dunha ambulancia medicalizada de servicio vital avanzado no PAC de Ponteceso. 3. Solicitar á Xunta de Galicia o incremento da subvención do coste por hora do Servicio de Axuda no Fogar, tal e como ven reclamando a FEGAMP. 4. Adxudicar de forma urxente as horas de dependencia para atender as persoas usuarias en lista de espera e, mentras non lle ven concedida a dependencia, atender a estas persoas, potenciando a libre concurrencia no SAF de Ponteceso. E 5. Colaborar co IES de Ponteceso
para potenciar o ciclo sociosanitario e as prácticas no SAF e en residencias, e que este ciclo sirva como motor da chegada dunha residencia de maiores a Ponteceso. Ben, procedemos á votación da súa urxencia. Votos a favor. Abstencións. De acuerdo, te lo recordaré hoy. Votos en contra. Ben. Xosé Manuel, ten uso da palabra. Eu vou votar a favor desta moción. Quero facer fincapé en que se debería loitar por esta cuestión falaba das competencias impropias que teñen asumidas os concellos, como é a xestión do SAF, que é unha competencia autonómica que hai que xestionar dende o concello, que supón que o Concello estea adiantando cartos que debería pagar a Xunta, por exemplo, ter que abonar cada mes a factura da empresa concesionaria, cando a Xunta tarda despois en facer as achegas. Os concellos están financiando un servizo que debería pagar directamente a Xunta e a Xunta paga 12 euros por hora, cando iso é manifestamente insuficiente para cubrir o custo total da hora e para que as empregadas teñan un salario digno. Entón, esta competencia impropia concreta era algo que, desde logo, debería loitarse dende os concellos para exixir a Xunta que cubrira todo o custo da hora e non deixalo estar como está. Por todo o anterior tamén estou plenamente de acordo coa moción. Ben. Roberto Andrade, por favor. Apoiamos a moción presentada polo Partido Socialista e votaremos a favor. Ben. Nos non temos problema ningún en levantar a man a favor desta moción, pero recórdolle as diferencias. Maio do 2019. Vostedes anuncian: el futuro Centro de Investigación, Información y Cuidado de Personas Mayores privados de Ponteceso está muy cerca, situado en la parroquia de Bardallo, en lugar de Bardallo, en la parroquia de Cores, una amplia parcela de 20.000 metros cuadrados. Nos estas cousas nas facemos. Isto anunciaron vostedes na Voz de Galicia. Foto súa e de algún máis. Nos estas cousas, nós non somos así. Hai que ser un pouco serios. Ben, quer responder? Ben, brevemente, agradecer os grupos que van a apoiar esta moción e, bueno, que nos poñamos todos a traballar a partir de agora en buscar ese solar, porque a Diputación empezou con esas tres residencias. Eu creo que simbólicamente escolleron un concello de cada color, vale? Un ten alcalde do Bloque, outro ten alcalde do PP e outro ten alcalde do PSOE, para que non se vira ningún tipo de partidismo. Pero eu creo que a vocación da Diputación é de continuar facendo residencias nos concellos e non hai que insistir máis no que representaría ter unha residencia de maiores en Ponteceso, tendo o único ciclo sociosanitario de todo Bergantiños, algo que non ten ni siquiera Carballo, non? Entón, eu creo que é moi positivo aprobar esta moción e que nos poñamos a traballar para buscar ese solar, para que cando a Diputación saque a seguinte tandada de concellos, busque os seguintes concellos para seguir facendo residencias, pois Ponteceso teña os deberes feitos e lle diga: aquí está o terreo municipal a disposición da Diputación para a residencia de maiores. Gracias, reitero o apoio. Perdón, pero non iba a intervir, pero como iba a facerlle unha pregunta sobre o tema da residencia en Bardallo, pois xa que saiu o tema, pois recordarlle que si, eso, bueno, foi, claro, con todos estes temas que vendía o señor o señor Lois
hai uns anos, pero era unha proposta dunha persoa privada, bueno, dunha xente privada, na que, entre outras cousas, era necesario levarlle auga. Casualidades, hai uns 15 días ou así, estive falando con esta persoa e resulta que hai unha serie de temas burocráticos que siguen parados aí. Eles ainda siguen pensando en poder facer a súa residencia e non entendo, primeiro, porque non teñen auga cando xa se estaba programada, aprobada e presupostada no ano de 2018, 18-19, e porque hai unha serie de temas burocráticos sobre licencias, etc., que están paradas sin saber o porqué. Ben, este goberno mantuvo unha conversa con esas persoas que usted di e a próxima semana manteremos unha reunión. É o que lle podo adiantar. Pero non vamos facer anuncios de algo que non temos conseguido. Vale. Ben, procedemos á súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, é aprobada. Ben, pasamos ás mocións. Adiante por Ponteceso, don Roberto Andrade ten tempo para expoñer a súa moción. Moción de urxencia do Grupo Municipal Adiante por Ponteceso para que o Pleno do Concello aprobe un acordo para solicitar que o Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galicia declare a xornada do 20 de decembro Día do Himno de Galicia. O 20 de decembro de 1907 estreouse no Centro Galego da cidade de Habana, Cuba, o Himno de Galicia. Foi durante decenios unha peza identificadora da cultura galega, sobre todo no mundo da emigración, pero tamén nos actos públicos celebrados en Galicia. O poema que máis tarde levaría o título dos Pinos, de Eduardo María González Pondal e Avente, e musicado por Pascual Veiga Iglesias, foi adoptado oficialmente como himno tras a aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia no ano 1981. Polo tanto, é a base fundamental dos símbolos da nosa comunidade. Este ano, a Fundación Eduardo Pondal, coincidindo co 116 aniversario da súa primeira interpretación, programou para o 20 de decembro próximo unha convocatoria xeral coa que pretende que no patio de todos os colexios e institutos da Costa da Morte, en particular e de Galicia en xeral, se interprete esta peza tan nosa e que ven a resumir o enseño literario do noso poeta. O objetivo é que en todos os patios os alumnos interpreten ás 12 do mediodía o noso himno, a poder ser acompañados de instrumentación musical en directo. Ao mesmo tempo, propón que a interpretación sexa gravada en vídeo para divulgar polos medios digitais dos propios colexios, se así o consideran oportuno, e os medios de comunicación escrita. O noso himno reflexa a identidade de Galicia, xunto co escudo e a bandeira, e reflexa un orgullo e unión dos galegos. Ponteceso sempre vai ligada por ser a vila natal do bardo Eduardo Pondal, autor da letra do himno galego. Esta cuestión non ha de ser esquecida nunca, e por iso o noso Concello ha de ser sempre o primeiro interesado en promover e divulgar o himno de Galicia mediante un apoio total á actividade da Fundación Eduardo Pondal. O xuicio de Adiante por Ponteceso, a urxencia da moción, queda legitimada pola cercanía da data programada para a celebración do Día do Himno de Galicia. É por iso que o Grupo Municipal Adiante por Ponteceso somete ao Pleno a seguinte proposta de acordo. O Pleno do Concello de Ponteceso solicite con carácter urxente ao señor Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galicia que estableza a xornada de cada 20 de decembro como Día do Himno galego, no cal cada centro educativo de Galicia o poida conmemorar coas actividades que considere oportuna. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación da urxencia. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, ten uso da palabra Xosé Manuel Pose Verdes. Fátima ten uso da palabra cando queira. Nada, só teño un pero sobre esta moción e non te la ideado eu. Non te la ideado eu, quero dicir. Ben, ten uso da palabra Juan Ramón Torrado. Bueno, nós, lógicamente, vamos aprobar esta moción, unha moción trasladada nunha reunión con a Fundación Eduardo Pondal, na que xa naquele momento nos quedamos de acordo, había solo unha disposición de quen a presentaba, chegamos ao acordo de que presentara Adiante por Ponteceso, nós vamos votar
a favor, porque así estamos de acordo como estábamos no primeiro momento na reunión que mantuvamos ca Fundación. Ben, nós tamén vamos a apoiar a moción, parecenos lóxico que estades falando, unha petición, como ben di Juan, da Fundación, vamos a intentar remar xuntos para que isto salga adiante. Xosé Lois, ten o seu palabra. Ben, o Partido Socialista quere apoiar a moción, parecenos moi oportuna, e moi favorable tamén para a figura de Eduardo Pondal, no? Para poñela en valor. Tan só lle podíamos facer unha solicitude adiante se podía engadir un tema á moción. A Xunta de Galicia ten unha orde de inicio de curso que publica todos os anos no mes de xuño, no que pon que datas hai que conmemorar obrigatoriamente en todos os centros educativos sostidos con fondos públicos o ano seguinte. Por exemplo, o Día da Paz e outra serie. E non é algo optativo. É dicir, todos os centros educativos, unha serie de efemérides teñen que incluílas nesa orde, ¿no? Porque están incluídas nesa orde, é categoría de lei. Entón, nos recomendaríamos, para que tuvera maior éxito na Consellería, simplemente engadir esa línea que se incorporara na orde de inicio de curso dentro desas actividades no epígrafe de conmemoracións a realizar. É a única proposta que lle facemos adiante, se a quere incluir, e, por suposto, nos imos votar a favor. Ben. Consideraba que xa estaba na proposta de acordo tácitamente, que se entendía, pero sí que acepto lóxicamente para que quede expresamente manifestado así, porque é moi interesante o que xa me comentaches previamente por teléfono. Aceptamos. Ben, o que si temos que facer é votar a emenda do que propón o Partido Socialista. Vale? Votos a favor do que acaba de propoñer Xosé Lois. Votos en contra. Abstencións. Ben. Ben, e agora volvemos a votar, votamos a totalidade. Votos a favor. En contra. Abstencións. Ben, últimas mocións do BNG. Fátima ten uso para ler as súas mocións. Moción para a estabilización dos horarios da biblioteca, dinamización e mellora da comunicación coas usuarias e os usuarios. O servizo público dunha biblioteca é incuestionable no seu labor de acceso á cultura e democratización da lectura como valor vehicular de creación de pensamento crítico e de formación dunha sociedade avanzada. Sendo a maiores, a nosa biblioteca municipal un espazo onde as crianzas de curta idade poden comenzar un achegamento aos libros e á lectura a través da interacción no espazo infantil habilitado na propia sala de lectura. Durante os últimos anos, as usuarias e usuarios da Biblioteca Municipal do Concello de Ponteceso sufriron acotío unha modificación excesiva e continua dos horarios de atención ao público e do servizo de préstamo que deron froito a un descontento xeralizado, así como unha certa sensación de desconfianza no servizo. Esta situación acrecentouse pola incongruencia derivada dun erro de comunicación na web do Concello sobre o horario de apertura que informaba de que o servizo de préstamo e sala de lectura só estaba dispoñíbel polas mañán, que foi interpretado por múltiples usuarias e usuarios como unha disposición ilóxica do servizo dada a súa natureza, xa que infieren que o público principal son estudantes. A fin de recuperar a confianza no servizo, mellorar o descoñecemento do catálogo por parte da poboación xeral, dinamizar o uso do servizo de préstamo e, en xeral, incrementar o aproveitamento das instalacións da Biblioteca Municipal, propónse someter a debate esta moción a fin de adoptar os seguintes acordos. Que se publique, como xa pedimos na Comisión de Transparencia, nas canles sociais do Concello o horario actual vixente da biblioteca. Que se faga uso da bolsa asociada á praza de atención á biblioteca para cubrir vacacións ou baixas médicas. De ser preciso, que se abra de novo a convocatoria para ter persoal dispoñíbel na devandita bolsa. Que ante circunstancias imprevistas se anuncia axeitadamente tanto os cambios de horarios como a restitución do horario habitual. Que se estableza unha canle de comunicación
por exemplo, pero non excluinte, unha canle de Telegram na que se publicite nas propias instalacións da biblioteca e nas canles do Concello para que as persoas interesadas poidan suscribirse coas usuarias e usuarios a través da cal se lles faga saber directamente de eventuais modificacións do horario por cuestións imprevistas e do restablecimento do horario habitual. Se lles informe directamente das actividades que se desenvolvan na biblioteca sen perxuízo de outras formas de difusión destas actividades que se utilicen. Se lles traslade información das novidades incorporadas ao catálogo da biblioteca. Se informe dos servizos que como biblioteca integrada nas bibliotecas de Galiza temos. Se facilite un formulario para poder trasladar o interese na compra de títulos concretos para incorporar no catálogo da nosa biblioteca. Que se organicen actividades de dinamización da lectura para todas as faixas de idade, sen perxuízo de seguir organizando contacontos para chegar ás crianzas á lectura. Tamén para persoas adultas, como, por exemplo, presentación de libros, tertulias con escritores ou clubes de lectura. Que o Concello leve a cabo os investimentos previstos para a adquisición de novos títulos e que non reduza esta partida no orzamento de 2024. Que non se tome a medida de pechar o servizo de préstamo polas tardes. Ben, procedemos á votación da ausencia. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, Fátima, queres argumentar algo máis? Non, nada máis. Era un pouco o que comentamos na Comisión de Transparencia. Quería trasladalo ao Pleno para tomar un acordo sobre isto. Nada, todo de acordo. Apoiamos a moción presentada polo Bloque. Ben, nós imos apoiar a moción, consideramos que é moi oportuno traer ao Pleno o problema da biblioteca. Xa noutra ocasión, adiante por Ponteceso, pois falara do tema da climatización e dos problemas que había. Non sei se se iniciou algo con respecto a eso, de buscar algunha subvención ou algún proxecto para meter nos fondos Next Generation. O que está claro, como defendeu a nosa portavoz na Comisión de Transparencia, é que hai que intentar por todos os medios non pechar a biblioteca, vale? Tirar algo das bolsas de emprego, cando outra das vantaxes da estabilización que hubo en Ponteceso, a parte de, por suposto, do personal que quedou estabilizado, non? E de ser un dos primeiros concellos da Costa da Morte en ter estabilizado a maior parte do persoal que estaba en situación indefinida, de laboral indefinido, pois outra das ventaxas foi que se crearon 16 bolsas de emprego, se non recordo mal. Pois, antes de que quede a biblioteca pechada, intentar tirar desas bolsas de emprego e chamar a alguén que este na bolsa para que cubra esa baixas, vacacións ou o que sea, non? Bueno, pareceme moi oportuna, como dixemos, a proposta do BNG. Cando nós entramos no goberno, a biblioteca abriu en horario de mañán e en horario de tarde. Vale? No anterior goberno, no inverno, si que abría polas tardes, despois non abría polas tardes. Nós si que abrimos a biblioteca polas mañás ou polas tardes. Comunicamos en setembro o cambio de horario na web, que tiñamos un erro, non o tiñamos ben comunicado. Creo que estamos facendo todo o posible para que a biblioteca este aberta as máximas horas posibles e que os nenos poden ir a estar nela as máximas horas e que cando salgan do cole. Entonces, bueno, estamos de acordo en que temos que invertir máis aí, pero que o persoal do Concello, aquí está ao meu lado o interventor, estes días estamos traballando no presupuesto, creo que debemos de reducir o gasto. E non estou dicindo a biblioteca, temos que reducir o gasto. A cuenta do Concello non dá. E xa vos lo dixen, pero que en algunhas conversas privadas xa vos comentei. Vale? Non podemos seguir gastando de calquer maneira. Non podemos chegar a Navidades e gastarnos 90.000 pavos no alumbrado de Navidad. Non podemos ir por ese camiño.
Sabedes o número de facturas que ainda está pendiente de pagar. Entonces, temos que apretarnos o cinturón. E faremos todo o posible para que a biblioteca este aberta, pero dentro dun orden económico. Este señor que está ao meu lado é o interventor deste Concello, é quen vela polas cuentas xunto con nós de que todo vaya como ten que ir. Estamos moi preocupados, E todo cidadán debía estar preocupado pola situación económica do Concello. Ben, alguén máis quere facer algunha alegación? Procedemos a... Ben, nos, con respecto a iso que acaba de decir, pois reiterar o apoio do PSOE sempre que se trate de conseguir máis inversión e máis transferencias de outras administracións públicas. No caso dos servicios esenciais, con máis razón de ser. Si necesita apoio para intentar ir a calquera sitio e conseguir máis recursos, pois sempre vai a ter os 4 votos do Partido Socialista a favor. O que non podemos é ir cara atrás en servicios. Eu creo que temos que pelexar para manter ou mellorar os servicios que hai e conseguir... A ver, estes días están concellos da Costa da Morte presentando os orzamentos, estamos vendo Vimianzo, CE, etcétera, pois que están facendo presupostos, orzamentos expansivos. Pois nós temos que aspirar tamén a conseguir cantos máis transferencias doutras administracións mellor para tamén ter esos orzamentos. Ben, Fátima, ten uso da palabra. Que outra vez volve a dicir que se antes non estaba aberta, eu traio cuestións agora que cando estuve aquí, eu antes non estaba aquí, non podía facer este uso da palabra para exixir que se cumplira o horario da biblioteca, agora estou e si podo, e isto formaba parte do programa do BNG, estabilizar o horario da biblioteca e establecer canles cos usuarios para mellorar a comunicación. Bueno, que haya que recortar, pero hai persoal suficiente no Concello para dispoñer horarios. Eu entendo que se pode organizar horarios cando hai que cubrir unhas vacacións e cadra incluso sen ter que chamar a ninguén para que alguén acuda a abrir a biblioteca durante as tardes, durante as vacacións dunha persoa. Entendo que se pode organizar os horarios do persoal dispoñível sen ter que incurrir en gastos a maiores. É o que estamos intentando. De todas maneiras, os Elois, hoxe tiven vendo o presuposto de Vimianzo, que, como este sabe, é un concello un pouquinho máis grande que o noso, tendo 8 millóns de euros de presuposto, ten 1 millón menos de euros en personal que nós. 1 millón menos. Ustedes creen que co presuposto todo aguanta, que aquí é gastar. O presuposto non aguanta. Non podemos sobrevivir por encima das nosas posibilidades. Non podemos. Eu estou vendo os presupostos, os números que vostedes tiveron neste Concello. Eu creo que usted sabe mellor que a min. E sabe, eu creo que con Fátima, con Roberto, con Juan, polo menos o falei, o sobrecoste que vai ter o SAF na próxima anualidade. Eu teño claro que se entramos nese xogo, este señor aquí non está. Nós imos ser serios cas cuentas. E cando podamos ir, iremos. E cando non podamos ir, non iremos. Sin vergonza ninguna, recoñecendo que non podemos. Brevemente, un minuto só. Ben, nós reiteramos o noso apoio para conseguir que non haxa, digamos, pasos atrás, nin recortes no Concello, e non hai que pintar todo tan negro. A ver, hai moitos concellos da Costa da Morte e da provincia. A min estáme chamando alcaldes, ainda me chamou outro día un alcalde da provincia da Coruña, como fixéramos para darlle o centro médico a gestión á Xunta. Aforramos mantemento do edificio, gasoil, persoal que atende o edificio. Pois gracias a eso conseguimos aforrar, non? E que o Concello de Ponteceso siga tendo un servicio de médico e de PAC e sin ter que ser municipal, demoslo a Xunta. Pois en asuntos como ese, vale, igual que conseguimos cando se homologou a escola de danza para que se fixera con subvención de Diputación e non nos costara cartos a escola, pois en temas como ese vai contar co apoio do PSOE. Eu digo que antes de quitar servicios e quitar cousas, que nos chame
e que podamos intentar buscar solucións tanto de xestión como de transferencias, que nos vai ter a favor, sempre de acadar acordos. Eu creo que o pleno de hoxe é un exemplo de que se poden chegar a acordos en beneficio de Ponteceso. Só lle quería decir eso, non era como un reproche, sino con digamos, un aviso ou un ánimo a que non haxa recortes e que sí que haxa maneiras de xestionar para intentar ir cara adiante nos servicios. E o tema da educación e da biblioteca eu creo que é fundamental. Xosé Lois, repítolle, nós intentamos ter a biblioteca aberta todo o día. Eu poño varios exemplos que estuve mirando estes últimos días. Vostedes gastaron 90.000 euros en 15 días no alumbrado de Navidad. 90.000 euros. Vostedes gastaron 35.000 euros nunha festa das favas. Sabe canto gastamos nós? É porque este señor asume un error que ainda poderíamos aforrar máis. Que a festa das favas deberíase facer no pabellón. E ainda aforraríamos 10.000 euros máis. Pois sabes canto gastamos menos? 12.000 menos. Sabe canto vamos gastar no alumbrado menos? Ustedes 90.000, nós 14.000 máis IVA. Ustedes parecelle que isto que o aguanta. Isto non aguanta, Ou polo menos o que me di este home que está ao meu lado. No cal creo que usted confía un pouco. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, a última moción, Fátima pode expresar. Nos últimos meses acudimos a que podemos chamar a crise dos museos de Ponteceso, na que as fundacións titulares dos museos Melga e Macmo trasladaron e fixeron públicas as súas demandas para manter as súas coleccións no noso municipio. Desde o BNG manifestamos ao alcalde, primeiro verbalmente o 6 de outubro e posteriormente a través de escrito no Rexistro Xeral do Concello o día 20 de outubro, a nosa posición ao respecto, que pasa por considerar que sendo os museos son recursos turísticos e culturais de importante valor para o noso concello, que ata o momento foron infraexplotados e infravalorados, pero que máis aló de resolver esta crise, o Concello debe planificar a súa estratexia ao respecto do aproveitamento turístico e cultural de todos os recursos existentes no noso municipio, pois só desde a posta en marcha dun plan integral e cohesionado farase un uso axeitado dos recursos públicos. Cabe sinalar que os recursos públicos saen do peto de todas as persoas contribuíntes sempre, veñan da administración que veñan, e debe facerse sempre un uso responsable dos mesmos. Por todo o anterior, proponse someter a debate esta moción a fin de adoptar os seguintes acordos. Que as Concellerías de Cultura e Turismo leven a cabo un estudo serio e rigoroso que poña en relación todos os recursos turísticos e culturais da nosa localidade, que conclúa coa elaboración dunha planificación integral que materialice a posta en valor dos devanditos recursos e a potenciación de todas as parroquias que os atesoran, a través dun fío conductor desenvolvendo un relato coherente e que supoña un verdadeiro plan director nestas materias a longo prazo para o noso concello, que se estableza e proporcione ás fundacións afectadas o plan de traballos con fitos marcados e datas previstas que o Concello teña previsto levar a cabo para mellorar a situación e a relación coas partes ata acadar os obxectivos solicitados, que se redacten novos convenios e se presenten a modo de borrador canto antes ás fundacións para iniciar unha negociación que evite a marcha de ninguna delas. Ben, votamos a urxencia desta moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións.
Ben, Fátima, quere alegar algo máis? No, nada máis, era que me parecía un tema importante que estábase debatendo nos medios de comunicación, nas redes, e que sí que falamos pola Comisión de Transparencia, pero me parecía importante traelo ao pleno e facer público o debate deste asunto. Ben, Xosé Manuel Poseverdes, Roberto Andrade, Apoiamos a moción do bloque e votaremos a favor. Xosé Ramón, Xosé Lois. Ben, nós queremos apoiar a moción, dada a importancia do Melga e tamén do Magno. Tamén reiteramos que, aínda que consigamos recursos, o problema que imos ter é a contratación de persoal, que vai estar limitada sempre pola legislación laboral tan estricta que hai agora, que impide contratar falsos autónomos, nin empresas, para dar servicios que son contratacións encubertas. Entón, inda que tiveramos un convenio coa Diputación ou coa Xunta ou co Estado para un museo, non poderíamos contratar persoal con cargo a ese convenio, porque sería contratar persoal para o Concello pola porta de atrás. Entón, reitero que todo pasa por elaborar unha RPT, na nosa opinión. Pero, bueno, calquera medida que se falga para salvar o Museo Melga e máis para salvar o Mamo neste momento vai a contar co apoio do PSOE. Ben, desde o Partido Popular, desde o Goberno, en primeiro lugar queremos agradecer a Adianta por Ponteceso, o seu portavoz, Roberto Andrade, a intención e as ganas que tivo desde o primeiro momento e se puxo ao noso servicio para falar co presidente da Diputación e intentar ser mediador nesta pequena crisis que temos. Por contestarlle a Fátima, estamos tendo reunións, de certo esta semana estivemos nunha reunión, vai a vir a Ponteceso no próximo mes o director xeral de Turismo. Estivemos con a persona do seu partido, do BNG, Xosé Regueira, falando de cousas para Ponteceso. Pero insisto, eu non podo anunciar proxectos, teño que anunciar realidades. Entonces, que antes dixo vostede que eu a veces non me sentía do PP, eu vexo cousas moi boas no bloque, unha persoa como Xosé Regueira, que é unha persona para min magnífica, é un gran deputado, pois ve posibilidades en Ponteceso, pero ve posibilidades en Ponteceso sempre a cando que iramos facer cousas conxuntas con outros concellos. Non que veamos nós ao noso aire. Díxomo varias veces, o martes estiven con el, volviu a recalcar, hai que ir en conxunto cos outros concellos. E falo, concretamente, dun proxecto que usted sabe mellor que a min, e o señor Lois tamén o sabe mellor que a min, que é os fogóns de Anllóns. Se queremos sacar algo adiante nos fogóns de Anllóns, temos que ir todos a unha. Ponteceso non pode ir por separado. Se queremos ir por separado, sabedes que nos din que non hai proxecto. Iso é a realidade. E nós estamos facendo o que nos din que teñamos que facer. Ir xuntos cos outros concellos, con Cabana, con Coristanco, con Carballo, con Laracha, e nós imos ir xunto con eles, ao mismo ritmo que vayan eles. E Xosé Regueira, esta semana, estivemos 2 persoas do goberno con ele e díxenos, tranquilos, estamos no ritmo que temos que estar. Entonces, en canto a Melga, en canto a Macmo, eu xa vos dixen o problema que temos. Quen nos dera a nós poder solucionar ese problema, pero aí sí que coincido con Xosé Lois que vai a ser moi difícil solucionar ese problema. Igual co da Fundación Pondal. Igual co da Fundación Pondal. Vai ser moi, moi difícil. E eu non vou engañar a xente. Non lle vou dicir a xente que estén tranquilos que non hai problema. Non, non. Hai un problema e gordo. Que o Concello non ten personal para poñer nos museos. E non ten personal para poñer na Fundación. E iso é unha realidade, O do un minuto só. Sí. Un minuto. Ben, eu insisto, si intentamos chegar a un acordo e facer unha RPT Express, temos unha subvención para técnicos de museos que nos cubre o mellor o 80% do coste laboral. E temos unha subvención para técnico de museos, unha de turismo e outra de museos, que nos pode cubrir máis do 50%.
Entón, eu sempre insisto, en vez de tirar a toalla, vamos a intentar buscar solucións para os temas e buscar transferencias externas. Eu creo que se no Magno, na planta baixa, se pon a oficina de turismo, pois mitad do tempo está o técnico de turismo ali, mitad do tempo pode estar o técnico de museos. Non ten por que estar permanentemente o técnico de museos atendendo o Magno. Tamén pode mitad do tempo atender o Melga, mitad do tempo o Magno e, igual que un centro de recepción de visitantes o edificio do Melga, pois tamén é un centro de recepción de visitantes en Corme o edificio do Magno. Entonces, con esa simple maneira, facendo un RPT Express, xa conseguiríamos financiar o persoal con esas dúas subvencións que están saindo todos os anos. E a de turismo cubre o 80%, insisto. Entón, o que lle dixen antes, alcalde, busque apoio que vai no ter do Partido Socialista, por exemplo, e eu creo que dos outros grupos tamén, para conseguir persoal, para conseguir recursos e que non pechen os museos, porque de verdade que o Melga, por exemplo, está traendo a centos, diría que miles de persoas todos os anos a Ponteceso, e a xente repite. Xosé Lois, vamos a ser serios. Usted sabe ben que non hai RPT Express. Non lle digamos a xente mentiras. Un RPT lévanos entre 12 e 15 meses facela. Usted tuvo 2 RPTs na súa man e non o fixeron. É que eu non participo deste teatro, Non podemos facer isto. Non podemos dicirlle a xente que vai a ver un RPT Express cando non é verdade iso. Vostede, nós falando con Ricardo díxonos que vostede quixo cerrar o Melga. Vostedes, desde o Partido Socialista quixeron cerrar o Melga. E agora estánnos presionando a nós para que nós poñamos unha persona no Melga, unha persona no Magno, un de turismo. Pero usted sabe como están as cuentas. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Por último, pasamos ao turno de preguntas e rogos. Empezamos primeiro co Grupo Socialista, Xosé Lois. Ben, é falso que eu quixera cerrar o Melga, de feito estuvo sempre aberto mentras nós estábamos no goberno. Vou pasar ás preguntas. Educación. A pregunta é, cando pensa o alcalde convocar o Consello Escolar Municipal? Como vimos reclamando dende hai meses, para, por exemplo, tratar estes problemas. Conseguir que o autobús de Corme circule por riba deixando o alumnado dentro do recinto. Unha vez que, gracias á nosa iniciativa de traelo ao pleno, xa conseguimos a reparación do falso teito da biblioteca e da dirección do centro. Tamén os problemas do CRA de Ponteceso para manter o servicio de comedor, que necesita do arranxo do parque da Escola do Concello e instalar unhas mesas exteriores cunha pérgola no espacio libre. E tamén o apoio para conseguir unha furgoneta da Diputación da Coruña para o transporte escolar. Tamén resolver os problemas de mobilidade arredor do IES de Ponteceso. Por exemplo, asfaltar a pista detrás do instituto para que a comunidade escolar poida circular por detrás saindo cara a Pesqueira, aliviando así o intenso tráfico da rúa de diante do instituto. Pintar un paso de peóns na mesma entrada do instituto, que agora non existe, na confluencia das rúas Zona Escolar e a Rúa do Pabillón. E mover o contedor de diante do tabuleiro de anuncios, que é unha bella reclamación do instituto. Volver poñer as medidas de seguridade peonil que se retiraron cando foi a motofesta e non se volveron poñer. Así como apoiar a petición da ampliación de talleres de FP no sótano do edificio 2. Pois agora a automoción está moi limitada por falta de espacio. E tamén impulsar a cesión á Xunta do terreno anexo ao Instituto que é propiedade do Concello. Ou a necesidade de que o CEIP Eduardo Pondal acceda ao Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica,
pois é un centro de máis de 50 anos de antigüidade e necesita rehabilitación. Entón, a pregunta é, cando pensaba vostede convocar o Consello Escolar Municipal? Ben, quero agradecer a miña compañeira Marisé o traballo destes días lendo esas actas todas do Consello Escolar, que as teño aquí resumidas. Voullas ler. Estamos a resolver preguntas. En principio, sempre empezaba por, digamos, por un grupo que por máis forte, e non sei por que saltou por sobre. É unha pregunta que fago. Porque, ademais... Porque están as preguntas por escrito, son as que están presentadas. Temos E as contestacións das preguntas que dan por aí, facamos con isto. Onde están as outras preguntas? Vale. Vamos a responder primeiro esta pregunta, se lle parece ben. Ben, o Consello Escolar constituíuse no ano 2017. En maio de 2017 acudiron a esa reunión 14 persoas. Vostede, está por escrito, por escrito, dixéronlle que había que arreglar a entrada do colexio porque o transporte en Corme era deficitario. Dilles que o vai solucionar. O 19 de junio promete outra reunión e non se reúne hasta o 2 de outubro, na que van 11 personas. 17 de xaneiro non hai ningún acordo. 17 de xaneiro do 2018 van 9 personas. Lois dille que van a conseguir o ciclo de automoción. No Consello de 11 de abril de 2018 van 12 personas. Lois dille que quere aumentar o centro educativo, pero que non pode polos reparos continuos de intervención. Isto está escrito, Hai unha acta do Consello Escolar que está isto todo registrado. Dende Corme pídenlle solucionar os problemas de entrada do bus e rampla subida desde a Marquesina. Lois di que hai que facer unha construcción importante e a ver se pode facer xa. Vostede, isto que me pide a min, prometiullo eles en abril do 18. En xuño do 18 volve a haber un comité, 10 personas. Pídeselle arranchar as humedades do IES e Lois di que non hai problema, que as vai arranxar. En outubro, o día 30, hai 14 personas. E volve a decir que van a pedir presupostos para arranxar as obras do IES, das humedades, algo que xa lle dixera uns meses antes. Lois fala de pedir orzamento da fachada do instituto. Lois insiste en que ten propostas encima da mesa. Xaneiro 19. Rosa, directora do CRAD, bótalle en cara que non se arregla o tellado das obras de Pazos. Vostede dille que o ten solucionado. Penedo, naquele momento do BNG, dille que non vai consentir que esa obra non se faga. Lois, nese mismo 19, promete o acceso ao colexio de Corme pola parte de arriba, que o autobús entrará no colexio de Corme pola parte de arriba, 16 de xaneiro do ano 2019. Abril do 19, pídenlle que invite a José Manuel, director do instituto, ao Consello Escolar. Usted non entra nese debate. Di que os nenos teñen que ir á fundación, cos directores, volvenlle a dicir, José Manuel debía estar neste Consello Escolar. Usted dá largas. Isto foi o seu traballo no Consello Escolar. Isto está nun libro de actas, Entonces, nós non fixemos o Consello Escolar, non. Vou no convocar. Estamos traballando para convocalo. Xa nos sentamos con varios directores, con Rosa esta semana, estamos traballando. Pero eu non vou facer isto, Eu prometerlle ao Consello Escolar, a Rosa esta semana estuvo no Concello e dixémoslle a varias cousas que non. Porque non podemos. Eu non prometo isto, Cando sei que non vou conseguir, Non, se non lle importa, José Manuel. Si quereres facer. Xa que sou. A ver. Primeiro, había unha cuestión
sobre unha serie de gastos que non nos comunicou máis, sobre os gastos da Fundación, que quedou en que iba a presentarmos e non... José Manuel, esta semana pedimos, está Roberto Andrade, a Xunta de Galicia, que nos facilitara as cuentas da Fundación. Respondiunos onte a Consellería de Cultura que para pedir as cuentas da Fundación temos que pagar unhas tasas, creo que era así, e pagarémolas para a próxima semana, pediremos. Porque vamos a ver, é que eu non teño que pedir as contas da Fundación. O que lle pedín era os gastos que houbera desde, ahora non teño aquí o dato, os gastos que houbo desde, creo que era o ano 2022 e o ano 2023. E máis, na reunión de transparencia, que foi todo maravilloso, de que falábamos, estábamos todos os grupos, non estou inventando nada, me parece, estábamos todos os grupos de acordo en solicitar os estatutos, en saber quen eran os patróns, en aclarar como funciona a Fundación, e estábamos todos de acordo. Vostede mandoume ao día seguinte presentei por escrito e usted mandoume un papeliño de que o 14 de decembro que podo ver esa documentación. Cando estábamos todos os grupos, pois será unha cuestión... Transparencia consiste precisamente en entregar a documentación a todos os grupos en esa comisión. Pero ben, eu non quería entrar en este tema por ahora, porque despois de tanta crispación, como hoxe, así, unha cousa así pobre, pois quero lle contar o que me pasou hoxe pola tarde, ás 7 da tarde. Iba paseando e parou un coche ao meu lado, saliu un señor que non coñecía, por suposto, e díxome que se non retiraba urxentemente unha foto sobre uns árbores que puxen no Facebook, que mantivera as consecuencias. E dixe, bueno, pois denúnciame, eu creo que estaba nun sitio público, pois aquí unha foto. Non, eu non denuncio. Fago, e quero que conste en acta, eu fago outras cousas. Estuvo amenazándome. E estuvo amenazándome por algo que, a ver, eu podo estar de acordo ou non estar de acordo no tema de se están vostedes liquidando a arboreda, ou se están facendo limpeza, ou se... calquera cousa. Para iso, precisamente, estamos aquí. Se estuveramos todos de acordo en todo, pois a verdade, a mellor non era moi democrático. E isto doíome, porque ademais, para máis inri, dixo que xa o sabían en Santiago, que o chamaran de Santiago. Dios mío, pero por qué? Eu non podo decir que non estou de acordo en facer semejantes estropicios cas árbores. É que é alucinante. E esta crispación que hai en estes momentos por todos os lados, aquí parece que tamén intentamos de algún xeito, eu podo decir ou non, pregunto, que non estou de acordo co que se está desfacendo. É pecado que poño eu no Facebook o que non me parece ben o que está desfacendo. É que é unha cousa alucinante. Mire, hai uns anos, cando estaba de concelleiro, plantei moitos árbores, pero plantei uns que se chaman ginkgo, que é unha árbore procedente, que ten, sobre todo en Xapón, que ten unha característica moi especial, que foi a única árbore, a única planta que aguantou a bomba atómica. É unha árbore que é moi lonxeva, é capaz de vivir ata os 2000 anos, e plantei algúns. E durante unha temporada, nadie o sabe, digo agora aquí, por suposto, ao mellor, por suposto, nadie sabe quen son, a ver, non ten que saber todo o mundo de que clase de árbores estamos falando. Estiveron certas persoas pois vinculadas a un partido, sin decir máis. Estiveron durante moitas tardes argallando nas raíces para que non prenderan. Pero son tercos, estes árbores siguen aí. Entonces,
a desfeita, pa miña forma de ver, repito, pa miña forma de ver, a desfeita que están facendo é impresionante. É dicir, ali desaparecen árbores cada cuarto de hora. Levántase un pola mañá e por encima teños diante e ves cada día 4 ou 5 árbores que marchan. Todo de acordo en podar, todo de acordo en que hai que clarificar, pero como pasou tamén alá en Corme, é dicir, eu creo que hai que ter un pouco máis de cuidado. E, ademais, a propia Xunta, cando fai limpezas de márgenes de ríos, a propia Xunta, pois ten, primeiro de acordo, en que hai que sacar as árbores que están podres, as árbores que non van ben, clarificar, podar, pero esta forma de actuar eu non a entendo de verdade. De todos os xeitos, repito, poden estar de acordo ou non, ustedes son o goberno, eu creo que se a Xunta ven por aí que lles van chamar a atención, porque non é moi normal o que está facendo, pero o que non podo aceptar é que, pola pinta, así, pola forma de que falar, porque é unha persoa que non coñezo de nada, e que me veña, oi, Iroa, en plan, macarra total, non podo sentar, que se é que vostedes están dicindo quen é este tío de José Manuel de Iroa. Como dicides, José Manuel pose verdes, pero bueno, sigo, dame igual a Iroa. Por lo tanto, pídolles que utilicen a súa, digamos, o seu poder, entre comillas, o seu mandato, para que lle digan a esas persoas que, mire, eu non teño absolutamente nada contra el, nin contra o seu trator, pero creo que non o está facendo ben. Nada máis. Ben, eu chámolle como usted me manda que lle chame. Se quere que lle chame José Manuel de Iroa, chame José Manuel de Iroa. É que unhas veces chama dunha cousa e outras veces outra e perdón, co vello. Como usted queira. Mire, nós, os equipo do goberno, temos aquí, trouxenas xa porque sabía que este tema iba a salir, a declaración responsable de que podemos facer as podas, non se nos ocurra andar como a locos por aí facendo podas. Como sempre, cando un poda, seguramente podamos algo que debería de quedar, pero o que estamos intentando facer é podar todo o árbol que este en caída hacia o río, como nos dixeron, e todo o árbol que este dañado, como así fixemos. O que faga unha persona a nivel individual, eu non apoio eses comportamentos, teño moi claro, non pode dicir nada de nós, porque eu non invito a nadie a ir contra vostede. Non, usted ten que dicir que esa persona foi asunto usted. Esa persona nin é do Partido Popular, é unha persona, polo que usted di, a persona do trator é unha empresa subcontratada do Concello. Ese é un problema del con vostede. Eu nin te contestei a usted nunca nas redes sociais, nin me metín nunca con vostede, respeto bastante, e a decisión da poda nós tomámola pensando que iba a ser boa. Pensando que iba a ser bo limpar os ríos. Se non é bo limpar os ríos, bueno, pois... Eu non lle estou dicindo que non sei bo limpar os ríos. Todo depende da intensidade con que limpar os ríos. Se quere leolle precisamente o que pon a Xunta de Galicia sobre a limpeza de ríos. Se quere leolle, non... Non teño inconveniente. Pois mire, a propia directora xeral de Patrimonio Natural, Belén do Campo, acompañada do regidor municipal dun concello calquera, fixo facer unha revisión do que estaban facendo, tras indicar que esta é unhas actuacións impulsadas polo goberno galego no marco do programa 1000 ríos, financiado con fondos europeos para restaurar estes ámbitos, incrementar a súa diversidade e optimizar a conectividade ecolóxica. De Campo explicou que os traballos finalizaron a semana pasada e consistiron, basicamente, na limpeza retirada de árbores mortos e restos de madeira no dominio público hidráulico. Ademais, tamén elimináronse algunhas especies exóticas, invasoras, unhas labores de restauración que permitiron recuperar a continuidade do ecosistema fluvial, ao tempo que se facilitou tamén o tránsito pola zona de acceso dunha ponte, dun muíño, etc. Estamos falando de actuacións, non actuacións. Eso non é o que estamos facendo nós? Eu creo que non. Non, pregunto. Eu estou dicindo que para min non. Vale. Pero que con eso non me di nada. Estamos dicindo que o que faga... Nós estamos limpando o río. Nós estamos quitando os árboles que estaban rotos e os árboles que estaban podres no río. Eu creo que non. Non. Pois mire,
Voulle poñer tres exemplos. Tres exemplos. Xusto ao lado da zona de onde está o parque infantil, non, na seguinte, no parque había tres cipreses que liquidaron nun cuarto de hora. Estaban novos. Xusto ao lado do parque, xusto no lado aquí, ao lado onde está a pista do señor Lois, cortaron tres sabugueiros ou tres elgueiros, non me acordo, novos total, é dicir, teñen 20 anos e estaban perfectos. Ao lado do río cortaron un pino perfecto. Perfecto, perfecto. Perfecto, total. Vale. E iso é a miña... Pero repito, respeto, pero é a miña forma de pensar. Outra cousa, que sí que non estou de acordo con usted, é que vostedes teñen que dicirlle a esas persoas, porque son... Eu estou dicindo aquí no pleno que unha persoa me amenazou con darme unhas hostias, e non teño por qué, eu non veño aquí a pelexarme por estas historias. Veño aquí a falar do que me parece que é normal, punto. Tiña claro que así o farei. Eu non invito a nadie a amenazar a nadie. E tiña claro que o farei, farei non en serio. Ben, algunha pregunta máis? Sí. Non, xa non pregunto máis. Total, ainda non sei nada da fundación dos cartos que gastou vostede. Levolle tres plenos seguidos pedindo o mismo. Que casualidade que nunca mos dou. Voulle responder. Mire, eu non sei o estado de contas da fundación. Que non lle estou dicindo eso. Deixe-me acabar de falar, por favor. Esta semana tivemos os estatutos da fundación. Vímolos o Partido Galego, vímonos adiante por Ponteceso e nós. O lunes á noite. O lunes desta semana á noite entregáronse os estatutos. Están eles tres aí que o poden decir. Os estatutos da fundación. Estámoslos sometendo a análisis. Vale? Pero se os quere ver, mañá os estatutos e o padroado actual da fundación podemos entregar. Pero é que non estou pedindo eso. Mira, eu creo que foi o primeiro pleno por escrito solicitando que desde o día, pois, ahora non recordo, 1 de xaneiro do 2022 ata agora, todos os cartos que... É cuestión... Estábamos todos de acordo na reunión de transparencia. Todos os cartos que gastou o Concello, e usted sígueme que aos 500 e pico euros. E non é así. É dicir, hai cantidad de actuacións que pagou o Concello que foron para a Fundación. As actuacións que foron para a Fundación ou para a Asociación Cultural Monteblanco foron a través da rede cultural. E que? E que nos paga? Pero vamos a ver. Pero nós, no noso goberno, tuvo algún trato de favoritismo a Fundación Pondal con respecto a outras fundacións? Pois precisamente, non sei por que non mo quere dicir. Pero que non teña inconveniente ningún en dicirlo. Joder, pois levo 3 meses. Sabio tamén como a min, a Fundación Pondal ten 800 e pico de euros de subvención, máis menos, vale, non sei exacto, máis menos anuales, e ten a red cultural. Vale. Non ten máis. Eu volvolle a repetir por terceiro pleno consecutivo. Vale. Por que, se o ten todo tan claro e quere ser tan transparente, a que se debe que non me diga? Pois mira, o Concello gastou na Fundación no ano 2022 ata agora, pois 40.000 euros, 30.000 ou 10.000 ou cero. É tan difícil? Non o entendo. Se ademais vostede precisamente que non tuvo culpa ninguna. Hai outros que a teñen. Entendendo como culpa, pois non sei. Fixo o que lle pareciu que era o bo. O cual non quere dicir que eu este de acordo. E volvo a repetir, o cual non quere dicir que eu este de acordo. Ben, máis preguntas? Non. Ben. Fátima, por favor, ten algunha pregunta? Teño preguntas e rogos. A primeira pregunta que tiña previsto facer hoxe era sobre a celebración da hora silenciosa nas festas do Pilar da Trabe. No pasado mes de outubro tiveron lugar na Trabe as festas do Pilar e nestas tivo lugar unha hora silenciosa cada día para que as familias con nenas ou nenos con doenzas relacionadas co espectro autista poideran acudir ás festas. Gostaríame saber se reciberon a avaliación por parte das familias sobre o discurrir desta iniciativa, se poideron avaliar a boa elección da faixa horaria
Toda vez que estas accións moitas veces poden levarse a cabo para dar visibilidade a un grupo de poboación, se teñen datos do total das persoas acadadas directas ou indirectamente, é dicir, do impacto social e do beneficio de visibilización da integración deste colectivo. Temos un sentir, vale, un comentario de rúa de que a xente o viu ben, pero datos non podemos ter. Non podemos ter datos do que este me pide. Como Concello non teño capacidade de facer ese análisis. Sí que temos un sentir, creo que fora unha proposición de adiante por Ponteceso, nos víamos lo razonable, o Partido Galego tamén, e parece que Sí, perdón. Quero dicir que o fago de forma constructiva, por se pode revisar o que se fixo, se hai que elegir outra faixa horaria, se hai que facelo en vez de pola noite e pola mañán, por se poido falar coas familias para saber como se pode mellorar a celebración desta cuestión. Ben. A outra, non sei se xa vou quitar ao portavoz do PSOE ou non a traía hoxe, pero vou preguntar eu hoxe que cando van comenzar as obras da trave, porque presume vostede sempre de cumplir coa súa palabra, e eu o único que vexo é que a empeña, que nos leva en palabras unha e outra vez. Leva desde o comenzo do seu cargo dicindo que tan pronto remataran, primeiro era a Festas do Pilar e despois a Festa das Favas, que tan pronto pasara isto arrancarían as obras de recollida de pluviais na trave, que xa estaban anunciadas antes das eleccións. Pasou un mes desde a Festa das Favas e hai que volver a preguntarlle cando vai comenzar esta obra. Ben, é verdade que dixon que iban a empezar despois das favas, pero hai cousas que eu non podo controlar. Vale, estivemos esta semana pasada replanteando a obra e vamos a ter un problema bastante grande, porque todos os muros que van desde a avenida de Anllóns hasta a casa de Sara van a caer e tivemos que facer un levantamento dun acta. Entonces, agora, esta semana reuniremos cos propietarios e explicaremos que van a caer todos os muros. Non é unha obra fácil. O Partido Socialista sabía que esa obra non era fácil. Vale? A todos, a empresa constructora e a nós, paunos medo desa obra. Se cadra precipiteime en dicir, eu non é que me precipitara, dixeronme que a obra iba a empezar depois da Festas Favas. Estamos encontrando con máis problemas dos que creíamos. Hoxe pregunteille á empresa cando íbamos a empezar. E díxome, mentres que non teñamos o compromiso desa xente de que as medidas de onde van a volver a ser instalados eses muros queden claras, non podemos empezar. Iso que vos podo dicir. Creo que fui hoxe, pola mañán, deille a orden ao Constantino e pedinlle, por favor, que falase con a xente, porque casi toda a xente da súa parroquia. Iso como están os estados desa obra. Somos os primeiros que temos ganas de empezar. Despois, a terceira pregunta, vou abondar no que estaba dicindo Pose Verdes, porque a min chegaronme queixas da actuación que se está facendo do que chaman limpeza dos ríos. Non sei se están levando control real sobre as persoas que o están facendo ou non, pero a min chamaronme e dixéramos que está pasando con isto? Eu dixen, eu polo que sei está todo supervisado polo técnico de medio ambiente e dixeronme, aquí hai un señor cunha motoserra que é como se lle deran un lanzachamas a un pirómano. Está arrasando con todo. Levou por diante carballos sanos, levou por diante salgueiros sanos. Están sacando todo. Non é soamente... chamoume xente e díxomo así. Non é só vexetación morta o que se está sacando. Están deixando espidas as ladeiras dos ríos. Cando choiva vai arrastrar todo e vaise desfacer. Van a acabar cos camiños. Estáse facendo unha limpeza excesiva. Vanse degradar e vaise perder terreo arrastrado pola auga. Seguro que están seguíndose as indicacións técnicas? Dispoñen de todos os permisos medioambientais e de augas para facer o que se está facendo como se está facendo? Estánse seguindo as limitacións contidas nesas autorizacións? Que están facendo? É outra cuestión que tamén é xa Vox Populi, que xa me chegou por varias liñas, é que están facendo cos seus produtos de esa tala indiscriminada.
Estáse fiscalizando o aproveitamento desa madeira? Segundo figura nas resolucións de alcaldía, o contrato para esta limpeza asinouse o 15 de novembro. Certo? De memoria non me acordo, supoño se usted ten aí. Por aí 15 días. Sí. Deulles tempo para dispoñer dos permisos axeitados dos propietarios das fincas privadas? Cales son as penalidades recollidas no contrato desta limpeza polo incumprimento das restriccións técnicas? Vai facer que repoñan a vexetación de sostén de ribeira que sacaron? Mire, esta semana estuvo aquí o técnico de Augas de Galicia, da Xunta, vale? E felicitounos polo traballo que estamos facendo. Felicitounos. Díxonos que fóramos conscientes de que a poda era moi aditiva e que tivéramos cuidado non ser agresivos. Pero que a limpeza que estamos facendo do río era un traballo excelente. Así o dixo o señor Néstor Rodríguez Arias. Esta semana felicitounos polo traballo. Nós estamos facendo o que entendíamos que había que facer, o que nos pedía a xente de Ponteceso, limpar os regos e os regatos. É o que estamos facendo. Eu despois non podo saber se se cortou un árbol máis ou un árbol menos. Coincido con José Manuel que temos que ser cautos e non intentar ser agresivos. Despois non sei outra cousa que me preguntou, ahora non me acordo, pero estamos sendo conscientes, eu estou todos os días tamén un pouco encima de, por favor, sede cautos, limpemos o que hai que limpar, o importante é limpar ben os ríos, que non haxa árboles caídos dentro, e todos os árboles que se quitaron da ladeira do Anllóns eran árboles que estaban mortos. Todos, un por un. Estuve eu ese día, toda a mañán ali, co trator, toda a mañán ali, e quitáronse todo árboles que estaban mortos. Falo dos da ladeira do río. E os que estaban inclinados, como di usted, aquel pino estaba totalmente inclinado hacia o parque dos maiores. Estaba totalmente ladeado. Había 3 pinos, un deles ladeado. Entonces, que nos podemos cortar un demais? Vale, aí xa me acordo. A leña está varada en Anllóns, nunha finca propiedade do Concello e outra na carretera que vai a Armida. Vale, este equipo de goberno non xogas con esas tonterías. Esa leña, pidínllose opinión ao señor interventor de como tiñamos que facer ca venta desa leña. Esa leña vai a subastar. E o mellor postor será quen se leve a compra desa madeira. Vale, non andamos levando leña para ninguén ás casas. Non fai falta que quede esa dúbida. Eu traslado unha dúbida que me está chegando de varias veciñas e varios veciños. Vale. Me parece importante aclararlo, tampouco... Vostede cree que nós poderíamos facer algo así? Eu non o sei. Non o sabe. Eu non o sei porque tampouco sei ata que punto están controlando, se saben cantas toneladas se sacou ou non, porque estáse facendo unha tala indiscriminada. Ben. Adiante. Sin ánimo de crispación. Eu xa tuve crispación abondo pola tarde. Hai o que é o malecón. O malecón ten aí unhas árbores que non son moi bonitas, claro, non son moi bonitas, pero están ali por algo. Sabémolo. Cando se fixo o malecón hai 160 anos, pois buscaron unhas árbores que aceptaran a salinidade, que enraizaran o muriño, porque agora, claro, antes era un muriño, e esas sacalos onde se sacaron agora, que non estaban mortos, porque eu nunca non vi ningún tarai morto. Están, podes ir ver, están todos ao fondo na canteira do Pescado como están esas árboles. Están todos ali para ver. Eses árboles non morren. O ano seguinte, na primavera, saen 400.000 tarais ao lado deses árboles. Eses árboles, o que fai é, a súa raíz é, a parte de aguantar a salinidade, enrolla todas as pedras do malecón. E ese malecón, agora ali non pasa nada porque hai moito material, pero nas outras zonas, cuidado con el, porque se lle saca un, pode desfacerse o malecón e volvemos á canción de sempre. Vale, nós recollemos o seu rogo, estaremos máis encima deso, pero a nosa intención é facelo ben e limpar ben o río. Eu non o dudo, Seino. Eu non o dudo. Seino. Querelle contestar, se non lle importa, quere falar Constantino, que lle quere dicir?
Quer decir que un solo Carballo, non existe nin un solo Carballo, iso é mentira. Ningún solo. O Carballo, polo menos, cortouse. Xa que se pos así, un cortouse. Xusto, se queres, digo exacto, porque mira, peleei moito cos empregados do Concello para que non lle tocaran a un Carballo en todo... Que estaba na beira do río, viñeron con 3 palos. Na beira estaba xusto na esquina, o que pasa que estaba moito mezclado cos outros. Había que deixar o Carballo. Ves como chegamos a Coruña? Home, a ver, Carballo é que así, non, portándonos nunca chegan a grandes, E hai moitos por ali, hai moitos, e durante uns anos estuve todos os días con a xente que non lle tocaran a un Carballo, ni a un Castiñeiro, e hai moitísimos. Que pasa? Que levelle tempo que medrar. Se os cortamos, sí que non parece mal. Ben, Castiñeiros tamén hai 2 ou 3. e Roberto... Fago os rogos agora? Perdón? No, vellos son eu. Os rogos. Que fixen as preguntas e fago os rogos. Non, faz as preguntas e depois facemos se nos importa. Roberto, ten os... Eu non teño preguntas, só teño rogos. Esperamos despois a que fagamos todo. Juan, Xosé Lois, pode seguir facendo. Quería agradecer ao alcalde o seu compromiso de que vai celebrar o Consello Escolar Municipal. Bueno, sí que lle agradecería, como se parou bastante en contestarlle aos outros concelleiros, non sei se ten aí o contido da pregunta, se nos pode decir, aparte de decir todo o que non fixo o goberno anterior, se nos pode concretar sobre estes temas que estamos pedindo, que plans ten ou se vai a facer algo. Mire, voulle dicir, fálame de que o autobús circulo por riba. Falámoslo con a empresa que entra ali, hai discrepancias de como facelo, e incluso dentro dos pais hai discrepancias de como facelo. Falamos con Pombo e Pombo dixo que non o vía ben. Hai pais que o ven ben e pais que non o ven ben. Entonces decidimos manter por ahora o tema. O CRA de Ponteceso manter o servicio de comedor. Necesita do arranxe do parque, somos conscientes. Rosa reclamouno esta semana aquí e dixenlle a verdade. Non teño cartos neste momento para arranxar o parque. E o pos da Diputación? O pos da Diputación, como entende, estamos negociando cos nosos socios de goberno para estar no goberno cando un non ten maioría, como é o noso caso, temos que ser generosos e acceder ás súas peticións. Non quepa usted a súa dúda, eu non gaño a Rosa, que tan pronto podamos imos arreglar os parques. Pero o que sí lle dixen a Rosa que na anualidade 2024 non vai estar o parque arreglado. Autobús, furgoneta para o crack? Non. A Vimianzo deronlle unha para a escola infantil. Ben, eu volvos a repetir. Estamos creando, non lle meto a usted a culpa. Vale? Xa tuvemos nos antes, cando gobernamos, tuvo usted, e se cadra se eu incurro no mismo, volverei a ter. Non podemos crear cousas pensando que despois non hai que mantelas. Vale? Temos 3 museos, e os 3 museos ahora necesitan xente. Creamos unha furgoneta, esa furgoneta vai a ter que conducir alguén, vai a ter que meter combustible, vai a ter que facerlle un seguro. O sea, non podemos empezar a pedir cousas sin sentido. Vale? Usted sabe o número de alumnos que ten o CRA. Sabe o número de alumnos que ten o CRA. Sabe a inversión que fixo este ano o Concello para as escolas unitarias. Unha subvención que sempre dixo, porque eu non vou andar con esas tonterías, que usted conseguira, que foi o tellado de Pazos. E a maiores tuvemos que meterlle ahora 7.000 euros á escola de Pazos, porque entraba agua como unha cesta polas paredes. E non podemos máis. E temos que dicir a verdade, non podemos máis. Non hai partida máis para educación. Non hai. Arreglaremos estas cousas que nos di usted do paso de cebra, intentarémolo. Repoñer os badéns que se quitaron na motofesta. A verdade é que preguntei por eles e olvideime de volver a preguntar. A pista de detrás do instituto? Non a vou facer por hora, non a vamos a facer por hora. Non temos cartos para facer a pista. Pediron e dixémoslle a verdade. Non vai a ir a hora. Lois, eu creo que usted xa me coñece un pouco, Eu non vou mentir. Querme facer unhas preguntas?
Non, se me pode concretar o resto das solicitudes. Petición á Xunta para a ampliación dos talleres. Pedimos a Xunta un ciclo, vale? Pero non o temos conseguido. Temos un avance, estuvemos sentados con educación e pedimos un ciclo. Pero non é verdad que o teñamos conseguido. Nós pedimos un ciclo de soldadura, un ciclo do metal, que estaba superdemandado polas empresas locales, empresas de Vimianzo, de Ponteceso, de Cabana, e nós falamos cas empresas, fun eu personalmente a falar cas empresas se seguían mantendo interés nese FP dual. E dixeron que sí, e fomos Constantino e Maseu a falar ca xente de educación. E prometéronos que o iban a estudiar. De certo, viñeron a ver a instalación do instituto. E viron que se había capacidade para aqueles dous andéns que hai pola lado da carretera Costedí na parte de atrás e podelos habilitar para ese ciclo. Pero isto eu non o podo prometer porque non o teño conseguido. E os terrenos, a cesión dos terrenos non ya planteamos a Xunta nos. Ese terreno está sin utilizar. Sabémolo, pero non o planteamos. É anexo ao instituto. Sei. E o do plan de nova arquitectura, que hai moitos concellos que están metendo 500, 600, 1 millón de euros. Sabémolo. Temos a palabra, a minhas palabras, sabe que a min gustame que sean feitos, vale? Usa a palabra de que se vai a meter diñeiro ao Colexio da Ponte, vale? Pero non teño nada escrito. Vale? Cando teña escrito, poderei dicir que temos a reforma do alumbrado, nós pedimos o do alumbrado do tellado, persianas, pizarras, pedímolas nunha reunión que fomos. Vale? E prometíusenos que iban a ir facendo algo. Certo, José Manuel, director do colexio, sabe ben as negociacións porque ainda onte, tal como dixo Fátima, estuvo en D'Alecio aquí, depois chamoume que eu non pude estar, e sei que estamos encima disso, pero non conseguimos nada ainda. Ben, quéreme facer algunha destas máis preguntas? Sí, a seguinte pregunta é cantas persoas están en lista de agarda no servizo de axuda no fogar? Libre concurrencia. O día que nos entramos había 10, a 29 do 11, 6. Dependencia. O día que nos entramos había 17, 8 grado 2 e 9 grado 1. Orai 4 grado 2 e 16 grado 1. Ninguna grado 3. 16, é bastante, non? Bastante xente en lista de espera. Temos... Usted tiña 17 e nós temos 16 máis 4. Usted tiña grados... Como? A subida do contrato, sí. Para resolver esas listas de espera. Porque subiron o contrato, non? O precio do contrato, hasta que se licite. Sí. Sí, sí. Entón pódense adjudicar esas horas, non? Sí, estamos neso. Sabe ben que estamos con a traballadora social sola. Ese era o noso interese da pregunta. Vale. E a outra pregunta da leña acudimos á bolsa de emprego e sabe ben as renuncias que debemos desa bolsa de emprego, non? Que tuvemos que ir ao número 12 ou 13, que os 13 primeiros ou os 11 primeiros non quixeron acollerse ao puesto. Estamos facendo chamadas esa bolsa que heredamos de vos. Ben, a pregunta sobre 3 retirámola porque xa fixeron tanto Fátima como José Manuel. Bueno, aproveito para solidarizarme con José Manuel se foi así a cousa que conta, porque eu creo que ningún concelleiro da corporación se ten que ver sometido a improperios por parte de ninguna persona e máis se esa persona traballa para o Concello. Totalmente de acordo. Mañán ten a miña palabra, José Manuel, de que eu irei falar con esa persona. O que non se comporte neste Concello non está neste Concello. O que non se comporta aquí non traballa para nós. Sobre todo solidarizarnos con un compañeiro da corporación. Solidarízame con ele. Eu non teño falta de facer aquí un espectáculo. El sabe ben que o vou a facer. Ben, pues pero tampouco espectáculo nin. Veño a dicir o que pasou. Non temos máis preguntas. A historia é unha foso dun trator. Vale. Hai rogos. Hai algún? Fátima, usted ten algún rogo? Sí, teño rogos. Queríalle pedir que demostrara vostede o seu interese nos centros de ensino do noso Concello, xa que
xa que nos informou a Valedora do Pobo de que non podía darnos máis información porque a Consellería non colaboraba na recadación de datos por parte da consulta que fixo a Valedora a Consellería, que interceda vostede ante a Consellería para que atendan a súa petición e que a Valedora poda darnos unha resposta correcta á solicitude que lle fixéramos en setembro. E, bueno, sinto que onte non poidera reunirse esta mañana, non pudera reunirse con Indalecio Cabana no CEIP, non sei se iso ten que ver con un problema nas súas relacións, pero, bueno, eu quería pedirlle que fixera... Para nada, a miña relación con Indalecio é cordial, non, o seguinte, a cordial, temos unha relación excelente. Pasouse outros motivos, impedironme estar nesa reunión, non pude. E logo, eu sinto traer isto aquí, pero como claro, de feito, tiña dúbida de se lanzar este rogo ou non, pero xa que nunha das últimas intervencións súas cara a mí foi que vostede nunca diría que eu minto e tal, pois voulle pedir que aclare públicamente porque me chamou mentireira na radio hai uns días, e que aclare cal é o estado actual do contrato de SAF respecto ao contrato de SAF naquela intervención na radio en que mentín eu. Ben, aquel día pedille perdón diante todo o pleno, equivoqueime ao chamarlle mentireira, mal, vostede non tiña a información toda, non mentiu, solo non tiña un dato que eu si tiña, discúlpeme públicamente, non volverei a cometer ese erro como pasou con Noelia, a cal me disculpei, non é o meu ánimo faltarvos ao respecto. O estado do SAF está totalmente listo pola parte técnica, vale? Falta só que Secretaría acabe con os últimos trámites e lanzarémolo, vale? Ok. E logo, tiña unha proposta que lle lanzo como un terceiro rogo, xa que polo de agora non comenzan as obras da trave e que agora mesmo as zonas de aparcadoiro adicional que se habilitaron non son moi utilizables, de cara á campaña de Nadal pido que se estude a posibilidade de que as zonas de aparcamento en calzada que existen no Concello, tanto detrás do Día como na zona da avenida de Eduardo Bondal e na avenida de Anllóns, que se marquen individualmente, porque considero que se gana espacio, se aproveita mellor o espazo se marcan individualmente cada zona de aparcamento. No caso da avenida de Anllóns, se considera porque se vai alargar o tempo de que empece a obra, se considera facer isto, que se fagan aparcamentos marcha atrás, que se aproveita aínda máis o espazo. Querémolo facer, vale, pero unha, que a obra vai nos a dañar o corte da avenida Anllóns, outra que pedimos presupuesto para o pintado e vimos que o presupuesto para o pintado era non é que sea unha cantidad altísima, pero unha cantidad altísima pensando o que queremos facer depois na avenida Anllóns. Me parecía que era gastar os cartos. Temos bastante peticións do comercio daquela zona de pintar as plazas. Somos conscientes de que temos que pintar a maior brevedade posible, pero creemos que o asfalto ali está moi dañado. Vale, entón, se gastamos en pintar e despois repoñemos, parecenos un error. Vale? Entón, vamos a intentar, se nos próximos meses somos capaces de conseguir unha actuación ali, estamos traballando neso, pero non a temos conseguida e senón pintarémola. Na zona de detrás do Día, que tamén é unha solución que é exclusivamente de aplicar pintura e un pequeno estudio de tráfico, se pode facer limitar a circulación a un só sentido e aproveitar máis prazas de aparcamento en batería. Vale, antes de que termine o verán, vale, ojalá non me equivoque que fecha, o aparcamiento detrás do Día vai estar, xa temos os permisos, o que non teño o crédito, vale, vamos a intentar telo asfaltado. Unha vez que este asfaltado ese aparcamento, esa calle vai estar, como este di, vai estar dun sentido único, entrarase dirección BBVA e saldrase Plaza do Recheo. Eso é o que lle podo dicir. Roberto Andrade.
Sí, teño dous rogos. O primeiro é que solicitamos a elaboración dun plan de seguridade vial actualizado en todos os entornos das paradas do autobús escolar. E segundo, que con carácter urxente, dado o grave risco que corren os nenos de Lestimoño, se proceda a mellorar a seguridade vial do entorno da parada do autobús escolar no lugar de Lestimoño, concretamente no cruce a Cerezo, mediante as mellores necesarias como señalizacións verticais, iluminación e reductores de velocidade. Estes son os nosos dous rogos. Gracias. Juan. Xosé Lois, ten algún rogo? Sí, gracias. O primeiro rogo que lle facemos é que nos envíen por transparencia un estado de execución orzamentaria en Excel. Vale, é unha operación que poden facer moi rápido en tesorería, non lles quitaría moito tempo, e para nós é importante ver como se está executando o orzamento. Entón, cando poidan, si nos poden empezar a enviar mensualmente un estado de execución orzamentaria. A segunda solicitude que lle facemos é sobre a seguridade do alumeado público. Sabemos que hai unhas auditorías que entraron no rexistro do Concello que avisan de que hai un grave perigo das instalacións. No pasado rexeitouse unha subvención de 2 millóns de euros para renovar o alumeado. Entón, pois, queríamos saber, pedíamoslle que nos dixera que solución teñen planteado para este grave risco pola situación do alumeado público, porque estamos preocupados. Ben. E a terceira solicitude, xa remato, é que, dado que o Concello de Ponteceso ten unha ordenanza de distincións e méritos, pois nós creemos que Ricardo Pérez Iverdes merecía que se lle concedera unha distinción con cargo a esa ordenanza polo traballo que fixo desinteresado a favor de Ponteceso, para que atraera tanta xente que veu aquí, e sobre todo nenos e nenas que están disfrutando cada vez que veñen ao museo, e nos pedíamos que desde o Concello que se lle concedera, si procede, e si se aproba en pleno, unha distinción, un recoñecemento. Ben, o de enviar o correo electrónico recollo o guante, non sei se seremos capaces de facelo, se somos capaces intentaremoslo sen problema. O do alumbrado público iniciouse a auditoría, somos conscientes da cantidad de problemas que hai, estamos vendo todas as semanas, peligro grande. Ahora mismo estamos parcheando. Ahora mismo o que estamos facendo co alumeado é parchear. Iso que lle podo dicir. En canto de Ricardo Pérez Verdes... Perdón, pero algún plan para abordar este problema? Sí, temos un plan. Unha vez que a auditoría termine, empezamos con un plan. Témolo claro por onde vamos a tirar. Moi ben. Ben, en canto de Ricardo Pérez Verdes, sabe que eu non teño doblez. Eu vou mo poñer a eso. Cada un que faga o que queira. Eu vou mo poñer a eso. Vale? Porque as persoas que merecen homenaxe son as persoas que respetan as persoas. Vale? Eu vou mo poñer a eso. Que o sepa. E usted sabe ben por que mo poño. Non, é que antes dixo que eu quería cerrar o Melga, que está dicindo unhas cousas. Non, eu digo yo o que... Nos parecenos o Melga que é único no mundo. Ben, eu non quero cerrar o Melga. Enténdame ben. Non quero cerrar nin o Melga, nin o Macum, nin a Fundación. Todo o contrario. Estamos traballando duro para intentalos ter. Vale? Pero non lle vou facer ningún homenaxe a nadie que trata mal aos seus compañeiros. Vale? A persona que trata mal a un compañeiro, mentres que José Manuel Matos sea alcalde, iso non vai suceder. E dame igual que me riñen ou que me digan o que queiran. Ben, dáse por finalizada esta situación.